Vamos cando queres. Ti onde cortas, entón? Aquí, en... Sabiches a pantalla na que cortas? En onde cortas, digo? En flexibilización e sobre... Pechamos aí, non? Hola. Hola, escoítase. Bueno, bo día a todos e a todas a esta xornada técnica de presentación da artesanía alimentaria e da ISP do pan galego. Agradecer a presencia dos técnicos dos grupos de desenvolvemento rural das oficinas agrarias comarcais, os que están aquí presentes neste auditorio e os que están en remoto seguindo esta xornada que para nós ten unha importancia moi grande porque son dous proxectos que estamos a lanzar agora e necesitamos o apoio dos técnicos que están desplegados no medio rural para daros a coñecer. Bueno, antes de comezar co que sería a presentación da xornada, en primeiro lugar, querría disculpar a asistencia do director da Axencia Galega de Calidade Alimentaria, que non puido no último momento estar aquí, que era el que iba a facer esta presentación. Presentámonos nós, os que estamos na mesa. Comigo está Xoán Concheiro, que é o xefe do Departamento de Protección da Calidade Alimentaria da Axencia Galega de Calidade Alimentaria, e eu son Ricardo Rivas, o xefe da Área de Calidade Alimentaria. Como dicía, o que pretendemos é presentar aos técnicos que están desplegados no territorio estes dous proxectos que lanzamos xa hai uns meses, pero xusto cando estábamos lanzándoos xordiu todos os problemas da COVID e todo o que supuxo as restriccións para a mobilidade, para a organización de reunións, e iso condicionou moito o lanzamento destes dous proxectos. Como non podíamos estar parados, pois decidimos ao final organizar esta sesión con este formato. Estaba previsto facer en cada provincia unha presentación para a ISP do pan galego e outra para a artesanía alimentaria, pero, bueno, cada vez as cousas están sendo máis complicadas para facer este tipo de reunións, entonces acudimos a esta outra posibilidade. Empezaremos agora na primeira parte da xornada coa presentación do proxecto o decreto da artesanía alimentaria. Este decreto publicouse no Diario Oficial de Galicia en febreiro deste ano. Digamos que se corresponde con un traballo previo anterior de anos xa. O que se pretende, digamos, con este proxecto é poñer en valor a produción de alimentos artesanais. No artigo 3º do decreto se establece unha serie de definicións, unha delas é o que sería artesanía alimentaria. Sería a actividade de produción de alimentos que, ademais de ser respetuosa co medio natural, ademais de cumprir a normativa que en carácter xeral hai que cumprir, o que se trata é de obter un alimento final individualizado, seguro, porque ten que ser cumplir a normativa sanitaria, ten que ser un produto de calidade, pero con características diferenciais, e estas características diferenciais son debidas a que se traballa en pequenas producións que se obteñen pola intervención directa e personal do artesán. De alguna forma, o que se pretende a produción de alimentos cada vez nas últimas décadas se foi tecnificando máis, cada vez hai máis grandes empresas que producen alimentos, teñen a responsabilidade de
ofrecer aos consumidores un produto de primeira necesidade como a alimentación, pero ese gran desenvolvemento da industria alimentaria pode poñer en peligro a pervivencia daquelas pequenas empresas que producen de forma artesanal os seus produtos. O decreto que trata é precisamente de cumplir este obxectivo. No artigo 4 do decreto se recollen cales son os obxectivos fundamentais e, como digo, sería protexer estas pequenas producións que se elaboran de forma artesanal polas pequenas empresas, tamén facilitar a diversificación económica das explotacións agrarias e o incremento do valor engallido das súas producións, porque, como veremos máis adiante, hai toda unha liña dentro da artesanía alimentaria dedicada aos produtos artesanais elaborados por explotacións agrarias que transforman a súa propia produción, que serían os produtos artesanais caseiros. Outro obxectivo é fomentar estes métodos tradicionais de elaboración e conseguir produtos diferenciados de calidade, produtos gourmet ao final. Tamén interesa con este decreto o que é fomentar os circuitos curtos de comercialización. Veremos despois que no caso dos produtos artesáns caseiros se definen precisamente para ese ámbito, para a comercialización en circuitos curtos e con un único intermediario. E, por último, outro obxectivo sería a visibilización e a participación activa das mulleres en todas as dimensións da artesanía alimentaria. Iso que se di no decreto, porque hai que ter en conta que esta é unha actividade fortemente feminizada e o decreto tamén quere, de alguna forma, respaldar esa condición. Que se regula basicamente no decreto de artesanía alimentaria? Pois regúlanse as condicións técnicas para a produción artesanal de alimentos, regúlase cal é o proceso de elaboración, pero regúlase dunha forma global. Digamos que establecen unhas normas comuns obrigatorias para toda a produción artesanal, pero despois vai haber unha norma técnica específica para cada tipo de produción, como veremos máis adiante, que serían as normas técnicas. Regúlase tamén o rexistro de artesanía alimentaria, que sería o rexistro onde se inscribirían as empresas artesanais. Regúlanse tamén os requisitos que teñen que cumplir as persoas artesás, que son o elemento clave da artesanía alimentaria, as persoas que elaboran os alimentos, e regúlase tamén as condicións que teñen que cumplir as empresas artesanais alimentarias. Por outra parte, tamén se regula a utilización dos términos artesán, artesán da casa ou artesán caseiro, e artesán de montaña, eso verémoslo despois. E, por último, regúlase un órgano de asesoramento e participación do sector que sería o Consello Galego da Artesanía Alimentaria. O decreto trata de abarcar a produción alimentaria en todo o seu ámbito. No anexo primeiro recóllense todas as actividades artesanais que son susceptibles de ser reguladas a través de normas técnicas do sector alimentario. É tan exhaustivo como que hai hasta 16 grupos de produtos, desde derivados lácteos, viños, cervexas, hasta derivados da licicultura. Incluye tamén os produtos da pesca, é dicir que non nos limitamos ao campo agroalimentario, senón ao campo alimentario en xeral, incluídos os produtos da pesca, a acuicultura e o marisqueo. Como decía antes, para aparte do decreto, aparte de facer unha regulación global do que é a artesanía alimentaria, establecendo unhas normas comuns para todos os produtos artesanos, tamén establece que vai haber unha norma técnica específica para cada tipo de produto. Entón, estamos agora mesmo elaborando unha orde que, digamos, desenvolve este decreto para aprobar as primeiras 14 normas técnicas. Entón, agora fago un repaso dos distintos grupos de actividades artesanais que se contemplan no anexo 1 do decreto, e de cales destes temos xa un borrador de norma técnica que, como digo, está en elaboración, está en fase de exposición, está colgada esta orde na
páxina de transparencia da Xunta de Galicia para recibir alegacións hasta, creo recordar, hasta o día 23 de novembro. Está aberto o prazo para que calquera cidadán ou cidadá que lea a orden pois faga algún tipo de achega, suxerencia, observación, alegación, etc. Bueno, o primeiro grupo, que é o dos derivados lácteos, que ten pois todo tipo de produtos lácteos, temos nesa orde xa temos un borrador de norma técnica para o queixo, para o yogur, para o requeixo e para os xeados. É dicir, deste grupo temos en preparación as normas técnicas correspondentes a 4 produtos. O segundo gran grupo sería os dos derivados cárnicos e temos xa preparada unha orde coa norma técnica. Esta sería unha única norma técnica, pero que abrangue todo tipo de derivado cárnico, desde os embutidos e salgados hasta as conservas, afumados, adubados ou os patés. É dicir, todo o grupo dos cárnicos estaría xa a norma técnica en fase de tramitación. Depois estaría outro grupo, serían os derivados da pesca, acuicultura e o marisqueo. Outro é o de viño, produtos elaborados, produtos vitivinícolas aromatizados, vinagre. En este non temos ainda a norma técnica. Non sei se temos de vinagre. Non, de vinagre non temos. Estaría os licores e aguardientes e outras bebidas espirituosas, a sidra e o vinagre de sidra. Aquí sí que temos unha norma técnica en borrador, que é o da sidra. A cervexa sería outro grupo e aquí tamén temos norma técnica. As conservas vegetais, tumes e mermeladas é outro grupo e aquí temos a norma técnica das conservas e as mermeladas. Despois outro grupo sería un caixón desastre para o resto de transformados de orixe vegetal e aquí pois temos unha norma técnica para os produtos desecados de orixe vegetal. Outro grupo sería o mel, e temos o mel e os produtos apícolas e temos a norma técnica correspondente a manipulación e envasado de mel. Outro gran grupo é o de produtos de panadería, confitería, pastelería e pastas alimenticias e aquí temos a norma técnica de pastelería e confitería. Outro sería a elaboración de fariñas, a elaboración de chocolate e derivados de cacao, esta tamén temos a norma técnica. Manipulación de produtos vegetais para infusións e para elaboración de condimentos, tamén a temos preparada esta norma técnica. A elaboración de aceite de oliva, tamén temos a norma técnica en ese grupo de normas técnicas que están en tramitación. E por último, o último grupo sería o derivados de helicicultura. Isto sí que non temos aínda nada desenvolvido. Bueno, como decía, o decreto fai un desenvolvemento global do que sería a artesanía alimentaria, establecendo xa as normas comuns para toda a produción artesanal, pero deriva a normas específicas, a normas técnicas, a concreción do modo de produción artesanal para ese tipo de produtos. En esa norma técnica, que, como decía, xa temos 14 en marcha, se contempla pois que materias primas se poden utilizar, como se deben acondicionar, almacenar, transportar. Tamén se regula cales son as prácticas autorizadas e cales están prohibidas, que medios mecánicos se poden utilizar. É dicir, a artesanía se caracteriza, entre outras cousas, pola utilización basicamente de medios manuais, unha intervención personal directa da figura do artesán ou da artesá, que coas súas mans vai elaborando o produto. Pero iso non quere dicir que todos os procesos teñen que ser manuais. Se admite a mecanización parcial en base por razóns de seguridade alimentaria, por razóns de mellorar a calidade final do produto, ou mesmo en razón
de facilitar as condicións laborais. Na norma técnica tamén se vai fixar para cada produto os límites máximos de produción artesanal. Na propia definición de artesanía falábamos de que son pequenas producións obtidas digamos, coa intervención persoal da persoa artesá. Entón, hai que definir que son pequenas producións, pero evidentemente non podemos decir son tantos kilos en xeral, ten que aquilatarse para cada tipo de produto. Poñemos na norma técnica específica cal sería a produción máxima para ese produto. Nuns casos o fixamos por volumen, por volumen ou por peso, de cantidad de produto ao ano, tantos toneladas ao ano, tantos kilos ao ano, tantos litros. Noutros casos os fixamos por valor da produción. E por último, na norma técnica hai que fixar como se vai a presentar o produto e que envases se poden utilizar e que non. Na propia definición de artesanía se fala de que son produtos, digamos, cunha presentación singular. Entonces, para nós que sea artesano non quer dicir que sea tosco. Ten que ser un produto ao mesmo tempo gourmet, ben presentado, digamos, cunha apariencia, pois, unha estética cuidada. Eso vai na norma técnica tamén. Como decía, no desenvolvemento do que é artesanía alimentaria, aínda que na norma técnica específica se recollen as normas aplicables en concreto a un tipo de produto, hai unha serie de cuestións de carácter xeral que se regulan neste decreto. A primeira é que, no caso de que para unha determinada tipo de produción exista unha indicación xeográfica protexida, vai ser condición sine qua non que o produto ou o produtor este acollido a esa indicación xeográfica protexida. Se supón que a artesanía alimentaria, entre outros valores, está defendendo a tradición. Un produto, se existe unha denominación de orixe, unha indicación xeográfica para ese tipo de produto, ese é o produto tradicional, entonces hai que estar dentro. Quero dicir que, por exemplo, se un elaborador de queixo co formato, a tipoloxía do queixo do cebreiro, elabora ese tipo de queixo, vamos a exixir que para ser un queixo artesán, ademais ten que ser da do cebreiro. Ou, se un elaborador de mel quere facer mel en Galicia artesán, pois vai ter que ser necesariamente mel acollida á indicación xeográfica protexida mel de Galicia. Esa é unha condición de carácter xeral. Outra é que non se van poder utilizar potenciadores de sabor, saborizantes artificiais, nin grasas trans, o sea, grasas hidroxenadas artificialmente, ou grasas procedentes da palma ou do coco. Decíamos que na definición de artesanía se fala de que se utilizan materias primas seleccionadas, materias primas de calidade. Entón, con carácter xeral, eliminamos todo aquilo que supoña contravir ese precepto. É dicir, as materias primas teñen que ser materias primas de calidade. Non se poden, nesta mesma línea, non se poden utilizar aditivos e coadjuvantes artificiais agás aqueles que sexan tecnolóxicamente imprescindibles en cantidades limitadas, nas cantidades mínimas, ou sea, máximas as cantidades que se requiran tecnolóxicamente, nin un pouco máis. A dosis limitada ao estritamente necesario. Pero estes aditivos non poden ser, como decía antes, nin colorantes, nin potenciadores de sabor. Pode ser outro tipo de aditivo, pois un espesante, por exemplo. Pero, xa digo, ten que xustificarse, ten que aparecer na norma técnica unha xustificación ou unha concreción de que aditivos se pode empregar e en que dose máxima. Bueno, tampouco se poden utilizar produtos semi-elaborados como materias primas, solo en casos excepcionais. É dicir, que o artesá ten que partir das materias primas básicas. Non vale que adquira xa un produto semi-elaborado e que lle dea a finalización. Se supón que o artesán controla desde a materia prima básica hasta o produto final todo o proceso. E por último, para garantir a intervención directa e persoal do artesán ou artesá na elaboración, non se van a admitir reetiquetaxes nin razóns sociais que non sean
as do propio elaborador. É dicir, as marcas teñen que ser do propio elaborador. En definitiva, non se admiten marcas de distribución ou marcas brancas, porque, de alguna forma, eso sería deixar fora do ámbito das decisións propias do elaborador a comercialización do produto. Entón, digamos que eso tamén queda con carácter xeral prohibido no que é a artesanía alimentaria. Como antes dixen, un elemento clave da artesanía alimentaria é a persoa a que elabora, o artesán ou artesá ou artesán. Se definen as condicións no decreto para que poda ser unha persoa teña esta condición de artesá. Básicamente o que se lle require son un mínimo de 3 anos de experiencia nesa actividade de elaboración de produtos de forma manual ou que podamos entender por artesán. Evidentemente, cando se aproba o decreto, aínda non hai nadie dentro ao reconocido como artesá, pero digamos que nos valoraremos que esa persoa ven traballando nesa actividade, nunha actividade que poda ter a consideración de artesán, aínda que non estaba regulada. Se nos demostra esa experiencia de 3 anos nesa rama da actividade, pois xa se lle pode conceder a carta que acredita a súa condición de artesán. Bueno, o propio decreto establece unha posibilidade para aqueles que non chegan a ter os 3 anos de antigüedade ou de experiencia, pode valer con que teña solo un ano se completa esa experiencia con formación por un mínimo de 250 horas. Outro elemento clave da artesanía, da regulación da artesanía, é a empresa artesanal alimentaria, que é a empresa que produce os alimentos e na que está o artesán dirixindo. No decreto establecemos que os procesos de elaboración deben ser manuais, aínda que se admite, como dixen antes, un certo grau de mecanización, pero sempre en operacións parciais. O que debe ser, o produto final debe ser sempre un produto individualizado. Ese, digamos, que é a característica fundamental da produción artesanal. A responsabilidade e a dirección do proceso de elaboración debe recaer en unha persoa ou varias persoas que sean artesás, que teñan a condición. Como decía, para cada empresa artesanal habrá un límite máximo de produción en función do tipo de produto e iso se especificará na norma técnica que se lle aplique a esa empresa. E, por último, o decreto permite que unha empresa poda ter 2 líneas de produción, unha artesanal e outra non. Aí hubo debate no seu momento, pero hai sectores nos que é moi difícil que a empresa sea artesana para todas as líneas de producción. Entón, optouse por esta vía, permitir que convivan na mesma empresa actividades desenvoltas de maneira artesanal e outras que non o sexen. Pero, en todo caso, os procesos productivos artesanos dos que non o son teñen que desenvolverse de forma perfectamente separada, diferenciada, con trazabilidade, etc. Como decía antes, dentro do paraguas común do que é a artesanía alimentaria, no decreto establecense unha subcategoría, en realidad hai 2 subcategorías, unha delas é a dos produtos artesáns caseiros ou tamén chamados produtos artesáns da casa. Básicamente o que son produtos artesanais que se elaboran por empresas que en realidad son unha explotación agraria que transforma as materias primas obtidas na propia explotación agraria, se transforman aí en alimentos. Dame igual que sexan embutidos, produtos cárnicos elaborados con porcos que se crían en esa explotación, ou mermeladas que se elaboran con froitas e verduras que son cultivadas nesa explotación, etc. Eses serían os produtos
artesáns da casa ou artesáns caseiros. Aquí, neste caso, hai unha intervención directa e persoal do artesán desde a materia prima, desde a obtención da materia prima hasta o produto final. Pero, ademais, para ser produto artesán caseiro, ademais de que todo o ciclo, digamos, o completa unha mesma persoa ou unha mesma explotación, tamén se lles obliga, digamos, dentro desta filosofía o produto artesán caseiro é, ademais, un produto que se comercializa en circuitos curtos. Se comercializa, ao final se definiron os circuitos curtos como un radio de 100 km. É dicir, que estas empresas, estas explotacións, venden a súa produción nun radio de 100 km e, ademais, o venden directamente ao consumidor final ou, como moito, utilizando un único intermediario. É dicir, pode vendelo directamente ao consumidor ou vendelo a unha tenda local e esa tenda é a que lla vende ou pon a disposición do consumidor final. No etiquetado destes produtos artesáns caseiros vai figurar o nome da persoa que ven sendo o titular da explotación e o enderezo e vai a vir reflexado que é un produto artesán caseiro. Ademais, para este tipo de produción, en vez de pedírselle, como con carácter xeral se pide aos demais produtos artesanos, en vez de pedírselle a inscripción no Rexistro Sanitario Industrial, o rexistro que teñen polo común as empresas alimentarias, aquí pídelles que se rexistren no Rexistro Galego Sanitario de Empresas e Establecementos, o REGASA, que digamos que é de ámbito autonómico. Decía que había dous, dentro do que é a regulación da artesanía alimentaria en xeral, hai como dous subtipos, que serían os produtos artesáns caseiros e outro serían os produtos artesáns de montaña, que serían aqueles que están producidos por empresas que están ubicadas en territorio calificado como de montaña, de acordo coa normativa europea, e que utilizan como materias primas para a elaboración deses produtos produtos desas mismas zonas de montaña. Tanto neste caso como no caso dos produtos caseiros, cando decimos que utilizan materias primas estamos falando das materias primas básicas, principais. Nos produtos caseiros, por exemplo, evidentemente hai si en algunha conserva se utiliza, un aromatizante, un canela, ou se fai algo de repostería con améndoas, evidentemente as améndoas ou a canela non van ser da explotación. Pero digamos que os elementos caracterizadores do produto teñen que ser, no caso dos produtos caseiros, da propia explotación. Para rematar a miña intervención en relación coa artesanía, despois cedo a palabra a Concheiro, decíamos, nos interesaba no decreto facer unha regulación específica para os produtos artesáns por isto que vou dicir agora. A normativa europea, a normativa sobre higiene da Unión Europea, permite, en determinadas circunstancias, flexibilizar as normas higiénico-sanitarias aplicables á produción de alimentos. Permíteos cando se trata de pequenas producións e comercializadas en un ámbito local. Entón, no decreto se definen dúas situacións. Unha sería os produtos artesáns caseiros e a outra situación serían as microempresas alimentarias, que serían aquelas que teñen menos de 2 millóns de euros de facturación anual e que empregan a menos de 10 traballadores. Eso é a definición de microempresa a nivel da Unión Europea. Pois tanto para as microempresas alimentarias artesanais como para as empresas produtoras de produtos artesáns caseiros, a norma técnica vai poder conter algún tipo de referencia a flexibilización de normas para, digamos, que non teña que cumprir as normas que son aplicables con carácter xeral a unha industria alimentaria. Esta flexibilización que a permite a Unión Europea non quere dicir que os produtos non sean seguros nin que non cumplan o que teñen que cumplir. Se trata de evitar ou de non
obrigar a determinadas normas que para esas empresas son moi complicadas. Unha moi clara, por exemplo, é os servicios higiénicos. A mellor, para unha empresa de certo tamaño se lles obliga a ter uns servicios higiénicos propios, separados, tal. E a mellor para un pequeno productor que está elaborando en pequenas cantidades na súa explotación, pois pode utilizar os servicios higiénicos da propia casa. Quer dicir, son pequenas adaptacións que supoñen, digamos, que elimina unha barreira que faría moi difícil o acceso ao mercado para conseguir, digamos, o registro sanitario a estas empresas. Entonces, se fai este tipo de flexibilización de requisitos, que está, como digo, contemplado na normativa da Unión Europea e se aplica en todos os Estados membros, teñen algún tipo de normas de flexibilización. Parecenos interesante para determinadas producións que se podan establecer este tipo de flexibilización ou adecuación á súa forma de produción. Agora sigue, digamos que agora ven unha parte máis relacionada cos controis, coa forma de acceder ao mercado, ou, perdón, a forma de inscribirse dos produtores, que quizás esta parte miña era máis general, agora a parte que vai explicar Concheiro é máis práctica, máis para como ten que facer o produtor para inscribirse en artesanía alimentaria e como vai ter que identificar o seu produto. Entón, dolle a palabra para que continúe. Gracias. Bueno, bo día. Gracias a todos e todas por estar aquí e aqueles que están seguíndonos en streaming, que espero que sean moitos, non sabemos cantos, pero sabemos de moitos que sí que están, e para nós é moi importante precisamente esa mensaxe que chegue ao territorio. Insisto no obxectivo xeral que citaba ao principio Ricardo, que é trasladar a nosa inquietude, a noso desexo da incorporación de moitos operadores, tanto en esta línea de artesanía alimentaria como a que comentaremos a posteriori, que é a nova ISP Pan Galego, e para iso ninguén mellor que os nosos compañeiros e amigos dos GDRs e das oficinas agrarias comarcais, aos cuales saudamos especialmente e insistimos, desexamos que nos axuden no territorio, ninguén mellor que eles para coñecer que posibles artesanos teñen ali, que posibles produtores de materia prima que acabe sendo artesana transformada ou un pan galego como eles. Eles coñecen moi ben a onde acudir para poder impulsar estes selos. Ben, dito isto, pasamos a comentar algunhas cuestións que teñen que ver con esa parte, como decía ben Ricardo, que é como incorporarnos, como acreditarnos, como responder a un sistema de control que temos xa implantado. A condición de artesán ou artesán, temos dous operadores, ou dous axentes, dous actores en este programa, que son o propio artesá ou artesán e unha empresa artesán. Entón, o que necesitamos é que as dúas partes estean convenientemente acreditadas e rexistradas. Para tal fin, o sistema que queremos, que está implantado, é un sistema moi sinxelo que parte dunha simple declaración responsable. É dicir, non poñemos por diante un procedimento administrativo que conleve inspeccións, visitas, auditorías e que a partir de un tempo X o produto artesano pode sair ao mercado, senón que estamos trasladando esa responsabilidade aos operadores, de xeito que eles mesmos, unha vez que valoran a normativa que teñen que aplicar a súa propia condición de elaboración e saben que están en ese esquema, poden, mediante unha simple declaración responsable, iniciar ese proceso e, por tanto, iniciar a diferenciación dos seus produtos no mercado.
Ben, por suposto, debe de ser así de responsable, é dicir, van a someterse posteriormente a un control, pero, bueno, o control noso non é máis que para validar que se está dentro dos parámetros, como en calquera procedimento ou norma de calidade, dentro dos parámetros que se definen como obligatorios, os cuales están marcados por este marco xeral que prácticamente repasou Ricardo, e máis polas normas técnicas que están agora en exposición e que seguirán facéndose, a parte das que están aquí e as que os sectores demanden, xa que o campo é moi amplio. Ben, estes artesáns ou artesás deben de, como digo, tramitar así, e nós debemos de contestar en un plazo máximo de 3 meses, en cuyo caso, se non fora así, estaría autorizado tamén. Nos requeriremos para que complemente toda a súa acreditación, que basicamente se trata da experiencia e da formación que poida sustituir esos anos de experiencia e poñerse a funcionar. Ben, igualmente, como decía, os outros tipos de operadores, empresas artesanas. En este caso, para utilizar os distintivos identificadores, que é o obxectivo último, como veremos despois, supoño, pero adiántome, é un dos obxectivos e dos grandes valores da regulamentación que estamos a presentar, que é o poder diferenciarse de xeito legal merecido no mercado con un distintivo e con unha denominación de artesano. Eso é, quizá, o que todo o mundo sabemos que está demandando o propio produtor artesano e que está, ademais, moi implantada unha competencia desleal mediante produtos que, por mera vía do marketing ou da presencia poderosa pola economía, están chegando a facer uso desas denominacións dunha forma, pois, como digo, polo de pronto desleal. Ben, entón, para poder utilizar isto, en este caso, podemos ao mesmo esquema, un acceso sencillo, unha declaración responsable, e unha vez que se presenta, se pagan unhas tasas que son mínimas, ou, moi reducidas, entendemos que non vai ser ningún problema, evidentemente, e se aporta unha documentación. No propio decreto se especifica cal é esa documentación, que son unha serie de documentos. Tamén citaba Ricardo que a inclusión nestes registros non exime da inclusión en outros registros que a propia empresa como industria ou como a súa condición de produtora de X produtos deba de cumplir ou en relación coa normativa sectorial ou general que lle poida afectarse, por exemplo, o registro sanitario, o registro de industrias, etc., pero que, polo demais, se ciñe a unha documentación que vai a definir o seu proceso productivo, as súas instalacións e como vai a obter, en definitiva, ese produto que está xa previamente regulado mediante unha norma técnica. Ben, entrando agora en control e réxime sancionador, permitiredes unha reflexión que fago sempre en estas charlas que tiñamos diseñadas, e algunhas, a mitad delas, máis ou menos, fomos capaces de facer, aínda sorteando as dificultades que nos trae esta crise sanitaria, e aquí quería facer unha reflexión para defender un pouco a importancia deste esquema de control e quizás a presentación, por exemplo, me gustaría que fora outra, tampouco me parara con ela demasiado, pero quero dicir que máis que control e réxime sancionador, que é unha situación, o réxime sancionador moi excepcional, en contados casos se dará, evidentemente tamén é necesario contar con ela para protexer o sistema en sí e para protexer tamén os fraudes e as competencias que poidan vir tamén desleales, pero sobre todo o que me gustaría dicir é control e garantía, que ao fin e ao cabo é o que se pretende mediante ese control ou control e certificación. En esta reflexión o que suelo poñer por diante é que entendemos por un produto galego de calidade ou que debe de entender as dúas partes deste negocio, que son un produtor e un consumidor. E entón, algunhas cuestiones aglutinando, porque se damos así a oportunidade a que a xente diga palabras, a ver que poden estar vinculadas a este produto galego de calidade, probablemente van a salir e agruparse en este esquema que vou a presentar, que podía ser, por exemplo, en un primeiro caso, a palabra calidade, difícil de definir, en cada ámbito que nos movamos vai a estar relacionada con as características, con a presentación, que sea bo, bonito, rico, etc., para o consumidor, que sea rentable, ben presentado, ao seu gusto, esquema dun operador produtor. É dicir, é difícil definirlo, pero sempre hai, e todos sabemos cales son esas características que se poden asociar á calidade.
Por outra parte, a saúde e o respeto medioambiental. Cada vez temos que cumplir con eses requerimentos do mercado, dos consumidores, cada vez é máis exixente en este aspecto, o cual, por suposto, respaldamos, hai máis concienciación, e estes produtos deben de estar por encima tamén dos estándares mínimos e, por suposto, de obligación normativa. E o están porque nas normas técnicas ou nos regulamentos ou nos pliegos de condiciones estamos sempre intentando pararnos en estas cuestións. En terceiro lugar, ou terceira pata, poderíamos citar a diferenciación e a tipicidade. É dicir, estes produtos agrários de calidade, polo menos a historia recente, que nos trae exemplos moi exitosos, se basou na definición dos produtos agrarios de calidade en esa diferenciación e tipicidade. É dicir, facelo en base aos nosos produtos. Agora estamos falando de artesanía alimentaria, que non ten un condicionante en cuanto a variedades autóctonas, pero sí a produtos locales, que tamén se basan en variedades autóctonas, probablemente, me refiero á exigencia. Pero, en cambio, en outras indicaciones xeográficas ou nacións de origen, sempre nos estamos basando en esas variedades locais, en esas diferencias no xeito de producir, que nos van a permitir evitar unha competencia global. Tampouco destacamos por uns costes de produción extremadamente baixos, por as nosas dificultades xeográficas, etcétera, de man de obra, de falta de profesionalización e demais, co cual todo o que nos diferencie e nos permita marcarnos un margen de calidade que aparte nos dan as nosas variedades autóctonas, pois mellor todavía. E por último, podíamos citar a orixe. Tampouco estamos aquí ante unha indicación xeográfica, é dicir, definida polo seu ámbito, pero evidentemente nós en Galicia estamos regulamentando este procedimento, os rexistros son para produtos que se elaboran aquí convenientemente a esas normas e, por tanto, estamos falando de produtos de cercanía, produtos de kilómetro cero, produtos de, bueno, en caso de caseiros de explotación propia, é dicir, estamos falando do mismo. Pero isto é o que podemos definir así a grandes rasgos como produto agrario de calidade, pero tamén temos que darlle o último, que é un pouco o piso onde se asentan estas características, baixo o meu punto de vista, e é o control, precisamente. O control porque leva a garantía, leva a confianza do consumidor, que vai a permitir establecer un proceso de compras a futuros, de fidelidade e demais. Para min e para calquera que este metido neste esquema, seguro que penso o mismo, é moi importante. Por tanto, que se sintan os operadores como que lle estamos aportando algo necesario no control e que non solamente somos os malos que poden traer consigo non conformidades ou algo así. Esta forma de controlar pode ser de varias vías, ou de controlar, máis ben, de darlle garantía ou de darlle fiabilidade a ese produto. Pode ser porque conozco o propio operador e teño unha confianza personal, sei como produce, sei que materia prima utiliza, etc. E perfecto, é unha forma de garantizar esa calidad dese produto. Pero eso non vale para producir a unha maior escala que a del propio vecino de non sei quen. Temos o segundo piso de calidade, ou de garantías, perdón, que sería unha marca. Unha marca, eu veño consumíndoa, a marca me ofrece garantías polo que sea, porque conozo tamén o seu proceso productivo, porque o produto me dá calidades e demais. E despois unha certificación no terceiro nivel, unha certificación amparada en un pliego de condicións, que me dice alguén, unha entidade privada, por exemplo, que ese pliego se está cumplindo en ese proceso productivo. E, por último, é o esquema no cual nos atopamos, que é a propia administración, neste caso a GACAL, quen ofrece ese seguimento, ese proceso de control e certificación. Entón, eso quería tamén decirlo. Estamos ante un esquema de certificación de máximo rigor e independencia. Ben, dito isto, pasamos a comentar en que consiste este control. Ben, pois, sobre todo, se basa en validar un sistema de autocontrol. Eso calquera dos procedimentos de control e certificación debe pasar por aí. Os propios operadores son os coñecedores da norma, son os coñecedores da súa sistemática, comunicaron esas memorias que acabamos de citar e, por tanto, deben de cumplir co seu esquema previsto de produción e pararse nos puntos críticos que considere que son oportunos de controlar especialmente. E despois, unha das palabras mágicas do control é a rastreabilidade ou a trazabilidade do produto en todas as súas fases de produción. Para iso, por suposto, temos que, se nos incorporamos a un sistema de calidade, introducir sistemáticas, rutinas de
de control propio, de dinámicas de xestión, que, por suposto, a veces costa, sobre todo se non estábamos afeitos a facelos, pero temos que empezar a registrar os nosos proveedores, as materias primas, a naturaleza, a súa naturaleza, as súas cantidades, a data en que se produciron, que entraron na nosa industria, no noso obradoiro, o tempo que pasa entre non sei que, e despois as cantidades igualmente que estou elaborando, en que momento, a quen salen, e demais. Temos que permitir, mediante esa xestión rutinaria ou que seamos capaces de implantar, un proceso que nos garantice que o que está posto nos pregos se vai a cumplir no produto final. Ben, para iso tamén esperamos servir a calquera operador da maneira máis práctica posible. Para iso temos desde procedementos xa moi reglados ata modelos e formatos de documentos informatizados, e incluso estamos implantando un sistema informático novo que nos axude a xestionar internamente e ofrecerlo como ferramenta aos operadores de todas as indicacións xeográficas de calidade de Galicia e tamén a artesanía alimentaria, unha ferramenta, como digo, directa para os operadores, para que sea moito máis fácil levar estas rutinas que son tan importantes. Bueno, non vou acelerar un pelín porque queríamos respetar os tempos e ademais dar uns minutos polo menos para que nos trasladen as preguntas que vía streaming ou deslocalizadas nos están aportando. Bueno, como outras obrigas das empresas, comunicar as sancións por infraccións graves, facilitar as auditorías e controis e abonar os custos dos controis. Os custos dos controis tamén van a ser moi reducidos e, aparte, van a ser subvencionados. Ata agora o están sendo e non vamos a deixar esa línea de apoio, sino que a vamos probablemente a reordenar e a mellorar nas próximas convocatorias de axudas. Uso dos termos no etiquetado, presentación e publicidade. Os termos, como comentábamos, artesán, artesanal, artesán da casa, artesán caseiro e artesán de montaña, só poderán ser empregados cando se cumpran todos os requisitos do Decreto 174/2019. Para moita parte do sector, esta frase que acabamos de decir é o maior e máis importante cometido desta regulamentación, porque vai intentar limitar esa presencia, como decía, de outras marcas que o que están facendo é unha competencia desleal e van a permitir que se visibilicen no mercado e se potencie a súa comercialización daqueles outros que sí que están producidos de un xeito artesanal. Os produtos que se elaboren en outras comunidades autónomas e incluso outros estados, ao rematar, se non me importa, os produtos que se produzan en outros estados, en outras comunidades autónomas, tamén poderán ser identificados como artesanos sempre e cando respondan a unha normativa similar á nosa emitida ou ditada polas autoridades que lle correspondan no punto de elaboración, na orixe, vamos. Estes serían os distintivos que vamos a utilizar para todos aqueles produtos que cumpran cos requisitos. Beneficios, o que citábamos, o primeiro é a utilización dos distintivos, despois poder responder a campañas de promoción institucional que xa se están facendo con outros indicativos de calidade, pero aquí nos sumaríamos todos os operadores que estén facendo produto artesán dentro do esquema normativo, e a participar ou organizar feiras de produtos artesanais, que en uns casos organizaremos nós, en outros casos organizarán o sector propiamente, asociaciones de produtores de tal ou cual produto, e de calquera outro xeito que podría ser. Ben, para iso tamén, para o impulso, tamén temos a figura do Consello Galego de Artesanía Alimentaria, que non me paro demasiado para dar cabida a esas preguntiñas, pero é unha representación dos axentes tanto da administración como do propio sector, de forma que se xunten cada X tempo para velar pola boa marcha deste sistema e pola boa marcha das cuestións que teñan que ver tanto ca investigación como ca impulso, ca transferencia de conocimientos, ca presentación e promoción, con calquer cuestión que teña que ver en este ámbito. Aquí está definidos os representantes que compoñen, figuran no decreto, tampouco me paro a máis.
Tamén cabe a posibilidade de xenerar asociacións artesanais alimentarias que nos estamos moi interesados en promover, como en calquer outro sector productivo, agrario. En fin, hai que poñer un sector completamente organizado e estructurado, de forma que, aparte de ser interlocutores que a administración, poidan, ademais, defender os intereses de cada un dos operadores e estructuralos de un xeito coherente para que poida ter unha estrategia de futuro o mellor posible. Tamén se podrán xenerar axudas a estas asociacións específicas e, en definitiva, contaremos con este reforzo tamén. Bueno, as funcións xa as citábamos, tampouco me estendo, calquer cousa consultiva, de representación, de parar a valorar e evaluar a marcha do sistema. Ben, a entrada en vigor, como ven aquí, entrou en vigor o 10 de agosto do 2020, porque tiña 6 meses que nos marcamos para definir as normas técnicas de partida, para facer un paquete de salida, para que non salgan produtos aislados, sino facer unha línea de asalto á sociedade con moitos produtos, e así fixemos. Explicar simplemente, porque agora vou dar paso á mesa, a mesa de operadores que ven a continuación, explicar que agora temos as normas en exposición, vamos a recibir todas aquelas alegacións e observacións que sean oportunas, analizarémolas, volveremos a consultar a expertos, aparte dos que teñamos na casa, e a partir de aí se fará a publicación definitiva da norma no Diario Oficial de Galicia. Contamos que sea moi en breve. Como, por suposto, queremos proceder de acordo como se estuvo facendo ata agora, en sintonía ca reglamentación comunitaria, pois tamén contaremos cunha aprobación definitiva por parte da Comisión ou da Unión Europea, e en breve, máximo 2-3 meses posteriores, podremos contar xa cos rexistros abertos, é dicir, que a principios do 2021 contamos con que podamos incorporar e iniciar todos os procesos. Decir que as normas técnicas, que penso que se remata aquí, sí. Estas normas técnicas, non son demasiado exhaustivas, pero sí que queren facer fincapé nos puntos críticos de produción e en aquelas cuestións que van a delimitar aquel produto que sí é artesán, que o sector mismo considera que sí é artesán, que nós, como unha visión técnica e da parte da administración, consideramos que sí é artesán, respecto daqueles outros que non o podemos considerar que sexan. Esa raya é moi difícil de delimitar a gusto de todo o mundo, por supuesto. Habrá quen non este conforme con esa última definición que quede, pero tamén pedimos un pouco de comprensión en ese ánimo, de que confluyamos todos con ese interés, que sepamos que se temos que arrimarnos ou que non todo o produto noso entra en ese esquema, pois non pasa nada, porque temos outro produto que si entra, ou se temos que reordenar os nosos procesos, pois tamén o fagamos, con o obxecto de dar con un obxectivo común para todos, que creemos desde a Consellería, desde a GACAL, que vai a ser moi beneficioso tamén para o noso medio rural, dinamizando unha economía tan importante como pode ser estas economías de pequenas empresas, pero que son fundamentales e vitales para asentarse no territorio. Remato, só dou paso en xeral agradecendo a participación aquí a 3 operadores, sin deixar de agradecer ao resto dos operadores que participaron en grupos de técnicos para definir ese borrador de partida, que foron moitos. Estamos falando de 50, 60 operadores de artesanía alimentaria que en distintos grupos de produción estuveron 1, 2, 3, 4 xornadas reunidos con técnicos da GACAL e fixeron este proceso, de xeito que por fin temos unha norma que esperemos valga para o sector en xeral. Quenes nos acompañan agora en representación de todos eles son Esther Ordóñez, presidenta do Consello Regulador da ISPML de Galicia, Carlos Brea, produtor de cervexa A Toupiña, e Paula Patiño, produtora de conservas vegetais A Castrexa, que agora con máis detalle quizá presente nosa compañeira tamén Ana. E nada máis, gracias a todos. Quizá ahora mellor, non? Pois despois distorsionamos moito, se hai 2 ou 3 ahora. Que te parece, Ricardo? Sí. Mellor ahora, Olalla, non sei se temos
Vale, bueno, se vos parece entón, como non hai así, non sei se ninguna, incluso preguntas, hai aquí unha ou dúas, se queremos damos pé a estas dúas, Ana, pode ser? No. A pregunta ten que ver coa limitación dos 100 kilómetros que se mencionou antes referida aos produtos artesáns caseiros e creo que te van a responder. Bueno, esa limitación é para os que queran comercializar como artesán caseiro. É dicir, pode ser artesán. É unha limitación porque despois tamén se beneficia dunha serie de beneficios por o tema que falamos de criterios de flexibilización. É dicir, pero se un produtor quere comercializar máis alá deses 100 kilómetros, pode comercializar como produto artesán. Non será produto artesán caseiro, pero entonces digamos que entra na categoría xeral de produtor artesán. E que o produtor artesán caseiro é para acomodarse a outra condición para que poder, digamos, beneficiarse desa flexibilización nas normas e demais. Entón, aí nos basamos nunha normativa europea que di que se poden flexibilizar esas normas cando son pequenas cantidades, se cumple porque estamos falando de artesanía, de producción propia e demais, mercado local, e aí onde están os 100 kilómetros, digamos, directo, digamos que a transmisión ten que ser directamente do produtor ao consumidor ou como máximo con un intermediario, circuitos curtos. Pero calquera produtor que elabore produtos con materias primas da propia explotación, se quere comercializalos en Madrid ou Barcelona, pode, simplemente non o vamos a poñer como produto artesán caseiro, vai ser produto artesán. Sí, son... Sí. Sí, bueno, que aí se fai unha protección xeral de todas as combinacións que podas... dicir, que nada que evoque a forma de produción artesanal. A pregunta tiña que ver cos termos, teño que repetila porque non entra polo streaming. Perdón. Co uso dos termos artesán, artesanal, artesanía, etcétera, non? Que é o que estaban respondendo. Sí. Claro, a protección é amplia para todo tipo de termo que poda evocar o que é a produción artesanal. Hoxe sabemos que o mercado está plagado de produtos que se definen como pizza artesana, non sei que, todas as imaxes que se fan na publicidade son sempre evocando o paisaniño, a paisaniña que fai a tal, eso non se cortan nada, é dicir, que a veces son multinacionais que utilizan esa imaxe e utilizan no etiquetado referencias a artesano, artesanal. Bueno, co que se trata aquí é que ese término, que é un termo valorizante da produción, non se utilice alegremente, que quen utilice, responda a uns parámetros que se podan entender como artesanos. Agora hai unha regulación en Galicia, pero se o produto está elaborado en outro territorio, poderáse comercializar en Galicia se nese territorio, digamos, cumpla a norma dese territorio, que eso sí que non se pode evitar. É dicir, un produto fabricado en outro país, outro estado da Unión Europea, pode poñer no término artesano, pero tendrá que acreditar que está producido conforme a algunha norma de artesanía que teñan en ese territorio. O sea, que non é artesán, o produto non é artesán porque o diga o elaborador, ten que ter unha xustificación. Parece vos deixalo aquí e as seguintes preguntas xa entran despois da mesa, vos parece ben? Entón agora, se me dades un minuto para facer os cambios con todos os protocolos de seguridade e polo grande. Voy a poñer o fondo. O orden vai ser como ven aquí, verdad? Sí, vou limpiar todo. Mira, cando...
Pasamos entón agora á mesa de operadores. Son pero digo, tres si quería persoas que traballan desde contrasectoria de tempo nas súas respectivas actividades de xeito tradicional ou semellante ao que sería artesanía e tamén colaboraron nos grupos de traballo que se fixeron con operadores de referencia en torno a cada unha das normas técnicas que antes Ricardo indicou que xa estaban preparadas e que están a disposición para calquera alegación ou comentario ou suxestión. Van falar pola orde que estaba no programa. Eu xa vos presento os tres, se non vos importa. Esther Ordóñez, que é presidenta do Consello Regulador da ISPML de Galicia. Carlos Brea, que é o mestre artesán da cervexa Toupiña, veterano na fabricación da cervexa. E Paula Patiño, que está á fronte das conservas a Castresa e a cal, como os demais, tamén lle agradecemos moito ter participado activamente no grupo de traballo. O cometido que lles pedimos foi explicar un pouco en que se diferencian os procesos de produción artesanais dos convencionais ou máis industriais nas súas respectivas áreas e, se vos parece, comezamos a por ti, Esther. Moitas grazas. Pois nada, eu agradecer por parte do Agacal que contara con Mel de Galicia, coa ISPML de Galicia, neste caso representada pola miña persoa, para explicar aquí un pouquiño que é o proceso técnico que nos vai a levar a ter un mel artesán. Como non podía ser de outro xeito, e xa explicou Ricardo Rivas, para que un mel sexa artesán, pois ten que estar amparado pola ISPML de Galicia. E isto vamos a ver realmente que conleva. Un produto amparado pola ISPML de Galicia é todo aquel que, reunindo as características que se definen no seu regulamento, no da ISP, cumpre tanto na produción, no procesado e no envasado con todas estas características que, despois desmenuzaremos un pouquiño. E tamén, ten que cumplir a legislación vixente, como xa se dixo antes tamén. Explicamos un pouco o que son os consellos reguladores, que o mellor xa estades todos fartos de saber o que é, pero non está mal sempre recordar un pouquiño por que se fixeron estes consellos reguladores. Neste caso, a ISPML de Galicia se creou co fin de controlar, amparar e certificar o mel de Galicia e protexelo contra fraudes e demais. Garantiza tanto calidade como orixe do produto a través de todos os controis que se fan, totalmente de acordo cos anteriores intervintes, que realmente sin control non ten razón de ser ningún tipo de selo ou de garantía. E, todo isto, ao final, o que nos dá é que todo mel que sae vai a ter que estar identificado con esta contraetiqueta que é o que nos garante realmente que cumpre con todo isto. Galicia, vamos a poñer un pouquiño como sería o sector do mel aquí. Nós realmente non podemos competir en cantidade coas dúas grandes potencias de mel a nivel mundial, China e Argentina, pero tampouco ni siquiera poderíamos facer co sur de España, onde realmente hai un sector moi importante a nivel de apicultura. Que pasa? Non o podemos facer en cantidade, pero en calidade sí. De feito, a nós cando a veces nos vamos a congresos a nivel nacional, nos din que realmente temos moita sorte por ter aquí unha denominación de calidade que nos valoriza estes produtos e demais. Entón, volvo a repetir que penso que é algo que sí que temos que potenciar e demais. A tramitación, aquí sí que non me meto moito, simplemente decir que non é doado ter un selo de calidade, co cal, volvo a repetir que é importante botar man del, e agora que teño a sorte de poder falar para todos os grupos de GDR, como decía Ricardo, polo menos transmitirvos que realmente transmitades tamén cada un na vosa zona que é algo moi beneficioso esta valorización do produto e que botemos man dela este recoñecemento que temos a nivel europeo e non só europeo, sino a nivel mundial. É difícil obtela, pero despois, ten un recoñecemento moi importante. Para a obtención do mel, hai dous procesos diferenciados totalmente. Un é o proceso de elaboración do mel pola abella. Aquí
podemos intervir de cara a poñer as nosas colmeas máis ou menos preto das fontes de alimentación que nos queiramos que despois elas nos den o mel deso. Pois se queremos ter mel de eucalipto, pois poñeremos as nosas colmeas máis preto de floracións de eucalipto. Mel de castiñeiro, pois en soutos de castiñeiros. Aquí xa, bueno, pois unha cousa moi importante e que me imagino que todos sabredes é pois a importancia, por exemplo, do mel como un sector no que ademais se pode complementar con outras cousas. Se aumentemos a nosa renda, pois non só co mel, sino pois o mellor temos un souto de castiñeiro, utilizamos as abellas para polinizar eses castiñeiros e ademais, pois con esas dúas cousas, o mellor si temos unha renda que nos permite vivir no rural e do rural. Ben, o proceso da abella no que podemos participar, pero realmente despois aquí o mel artesán e, bueno, pois o proceso de elaboración por parte do apicultor ou apicultora é onde máis ou mellor vamos a facer fincapé e que podemos ter un produto moi bon e estragalo totalmente polos manexos que lle facemos, ou podemos ter un produto moi bon, manter esas cualidades ou incluso melloralas. Ben, entonces aquí sí que teríamos que ver realmente como este proceso de obtención do mel que realmente o artesán ou artesana pois vai a aportar. Un pouquiño isto é todo o proceso que se fai, pois a extracción do mel dos panais, aquí xa poño que ten que estar totalmente operculado, isto é, bueno, pois porque nos vai a repercutir despois con respecto a distintas características, como é, por exemplo, a humidade, que vamos a ver que é un parámetro restrictivo, despois se fai unha desoperculación, a centrifugación, que saberemos que tamén é unha das fases que está mecanizada, que se permite a mecanización, o filtrado e decantación, onde se madura o mel e demais, e a posterior envasado, etiquetado e así xa a comercialización. Con respecto ao produto amparado, isto si está na norma técnica e tamén teno que cumplir o estar en Mel de Galicia, e é que o Regulamento de Mel de Galicia é máis restrictivo que a norma de calidade de mel a nivel nacional, porque, bueno, pois para garantir que realmente este mel ten máis calidade e estas características, estes parámetros que se buscan aquí, que son a humidade, o hidroximetilfurfural e a actividade astásica, nos lo indican así, vale? Isto nos vai a facer ver que realmente pois non se quence o mel, que é un mel fresco, que non ten posibilidade de que teña perdidas as súas propiedades. Ben, pois no caso da humidade, por exemplo, é un 18,5, hidroximetilfurfural un 28 e a actividade astásica un mínimo de 9. Como xa sabemos, ademais vai a ter que cumplir pois todas as normas de calidade para o mel, bueno, pois, que pon a normativa. Con respecto ao proceso de elaboración, para poder utilizar un mel e que este acollido tanto a mel artesán como a IXP, ten que ser só de cadros móviles. Por que dicimos isto? Porque só pode ser de colmeas mobilistas. Todos aqueles que teñan covos, trobos e demais, si o van a poder ter no seu colmear, pero poderán o ter pois, ou para coller ensames ou demais, pero non para utilizar ese mel para extracción. Ademais, isto nos leva a que realmente, bueno, pues como despois hai que extraer o mel destes covos cortizos, non se pode extraer por centrifugado, o único xeito de extraelo sería por prensado e algo que está prohibido. Ben. Desabellado, bueno, pues os desabellados hai os métodos tradicionais, como ben vedes no dibuixo, pues sería con fume. Aquí, bueno, pues simplemente facer un comentario é que ollo co fume, porque claro, se despois, por exemplo, no mel aparece demasiado arrecendo a fume, pois nos vai a dar un defecto que non sería bo, ben? Entón, si utilizalo, pero con xeito. Tamén podemos utilizar outros métodos que son escape de abellas ou aire. Con respecto ao desoperculado, utilizar coitelos ou peites, teñen que estar limpos e secos. Extracción do mel por centrifugación, como xa dixemos antes, decantado, bueno, calquera dos dous, pero nunca por prensado. En local pechado, limpo e que este habilitado para ese efecto. É dicir, pois hai xente que ao mellor pois non ten un local que só lo utilice para iso,
pero no momento que estea extraendo o mel, nesa data concreta, só vai a poder utilizarlo para esa utilización, para a extracción de mel. E despois, antes do envasado, sempre vai ter que facer un filtrado e unha decantación. Por que? Bueno, pues para evitar que vayan restos de cera ou partículas non desexadas. Como prácticas autorizadas, está a homoxeneización de partidas de mel. A maioría dos apicultores, sobre todo os artesáns e demais, non o suelen facer, pero sí que ás veces temos distintas procedencias de distintos colmeares que o mel é distinto, entonces podemos homoxeneizalo. Para facelo, si se permitiría, neste caso para o mel artesán, pero nunca se pode facer con xeitos mecánicos demasiada revolución. Só podería facerse ou con un instrumento manual ou de xeito mecánico, pero a poucas revolucións. O mel que estea cristalizado se permite que se licúe, pero nunca podería pasar os 40 grados. Ese é o límite que sempre se pon. Pero, bueno, veremos despois que vai a ser para calquera proceso do mel, nunca se pode superar os 40 grados. Por que? Porque despois nos vai a facer perder certas características que ten o mel. Prácticas prohibidas. Calquera utilización de tratamento químico na recollida do mel. Non sei se isto se entende ou non, me imagino que todos sabedes, ou se non o sabedes, pois vos lo comento. É de obrigado cumprimento un tratamento contra un ácaro que teñen as colmeas, que é Varroa destructor, obligatorio por lei unha vez ao ano mínimo, porque senón, están abocadas a morte as colmeas. Entón, este tratamento só se podería facer despois de extraer todo o mel, só se fai coa cámara de cría e entonces non deixa residuos no mel en absoluto. Pero, por eso se pon que realmente estes tratamentos non se poderían facer na período de recollida do mel polas abellas. Alimentación, o mesmo. Hai xente que o que fai é alimentar as abellas para estimulalas, para que estean activas, fortes e con moita población para poder aproveitar unha floración que veña despois. Agora, no momento que empeza esa melada, esa floración de mel, teríamos que parar a alimentación, xa deixamos de estimular para que as abellas collan forza e deixar solo a entrada dese mel que ven de floracións, de néctar, melatos ou o que sexa. Empregar produtos químicos repelentes para as abellas, para o desabellado dos panais, xa dixemos antes, os tres que estaban autorizados, métodos tradicionais, que sería o fume, desabellado con aire, e senón tamén con escape de abellas. A extracción por prensado xa dixemos tamén que estaba prohibida, de aí que non se poden utilizar cobos, cortizos e demais. A extracción ao aire libre, a nivel sanitario xa non sería bo. E despois os coitelos de desoperculado. A meirande parte dos apicultores e apicultoras utilizan coitelos que non son con resistencia eléctrica, pero si é certo que, ao mellor hai alguén que o queira utilizar. Se utilizan, pois sempre van a ter que saber que nunca van a poder pasar dos 40 grados e que van a ter que registrar así. Os coitelos manuais normales e que non teñen resistencia, pois xa o cumplen perfectamente. Máis prácticas prohibidas. A adición de calquera ingrediente alimentario. Está posto na norma técnica, pero realmente o mel, para ser mel, só pode levar mel. E así é a súa definición, non pode ter nada engadido. Entón, isto claro que está prohibido. O quencemento do mel por riba dos 40 grados, xa o dixemos, xa o repetín varias veces, en calquera etapa realmente do tanto procesado, extracción, manipulación ou envasado, para que non perda todas estas propiedades que ten. E despois, outra cousa importante é a utilización do mel adquirido a terceiras persoas, é dicir, só podería ser o mel da propia explotación. Aquí, despois sí que xa lle transmitiramos ao agacal, realmente aí, o mellor, dous irmáns sí que utilizan a mesma planta envasadora, que isto sí que se permite de outro xeito e demais, penso que aí non habería problema, pero, iso despois se falará. Posibilidades de mecanización, sabedes que o decreto deixaba aberto a que a norma técnica despois poña que posibilidades de mecanización hai. Neste caso sería para elevación de cargas,
e tamén para a centrifugación, que é para extraer o mel realmente dos panais. Hai un límite máximo na norma técnica para a produción de mel artesanal, que serían os 9.000 kilos por cada artesán ou artesá, co que conte a empresa. Despois, tipos de presentación do mel envasado. Se pode presentar mel líquido, o mel pode estar cristalizado, imagino que todos sabedes que realmente é un proceso natural do mel a cristalización, vale? E entón, pois non ten ningún tipo de problema. O mel cremoso, que non sei se sabedes como sería, realmente é mel que está cristalizado, e, bueno, pois un xeito, pois como decíamos antes, o manual ou a poucas revolucións, se bate para facer outra consistencia dese mel e romper os cristais. E despois tamén o mel en panal ou en sección. Están todos eles acollidos. De cara a envases, os que están autorizados son vidrio e cerámica, salvo para o mel en panal. Como podedes comprobar aquí, vos puxen dúas presentacións do mel en panal, por exemplo, que temos, envasado vacío, en plástico, porque non pode ser de outro xeito, vidrio e en cerámica, pois realmente non se pode facer, porque é moi difícil. E despois, outra cousa que teñen que realmente cumprir os envases é o peche hermético. Rastreabilidade e rexistros. Bueno, isto xa pon na norma técnica, realmente, bueno, pois ten que haber unha documentación coa descripción detallada do proceso de elaboración, despois levar un rexistro de entradas do mel, isto xa se falaba tamén no decreto, donde se indicará como mínimo data de entrada, cantidade e o lote. Despois unha ficha de elaboración do produto, onde explicará, bueno, pues, todo como fai, bueno, pues, como entra ese mel, como desoperculo, como o centrifugo, despois cantos días o deixo de cantar, como filtro, cantos días deixo de cantando e despois cando vou a envasar. Un pouquiño explicar todo ese proceso. Rexistro dos produtos elaborados, ben, pois o lote que ten, as operacións de autocontrol que fixo dese lote, e un rexistro de salidas para realmente coñecer, bueno, pois a rastreabilidade de a onde vai ese mel. Con respecto a controis, hai dous diferentes, un é o autocontrol, que é o que realmente por lei ten que facer calquera operador que ten que saber que o seu sistema de traballo permita asegurar pois, calquera etapa do proceso e que se poda rastreabilizar. Entonces, despois tamén que, ademais, sepa que realmente no seu propio autocontrol el cumpla esa norma técnica. E outra cousa sería o control, as auditorías, inspeccións das instalacións que vai a facer no caso que sexa o AGACAL, o Consello Regulador da ISPMEL de Galicia, para ver que realmente esa persoa está facendo ben o seu autocontrol e que cumpre con todas as cousas que realmente se lle pedían. Agora, isto xa non estaría na norma técnica, pero penso que sí que o teño que explicar, e o estar en MEL de Galicia ten que cumprir unha serie de cousas. Unha delas, que xa o dixen desde o principio, é que todo o mel realmente que se poña para o mercado ten que levar esta contraetiqueta identificativa. Está enumerada e é expedida dende o Consello Regulador. É algo obrigatorio realmente para que este mel sala ao mercado. A contraetiqueta sempre se ten que colocar na instalación de envasado, nunca podería salir ese mel desa instalación de envasado sin a contraetiqueta numerada. E con respecto a isto dos envases xa é o mesmo que o outro. E despois nada, simplemente comentar que é unha serie de cantidades netas que están autorizadas polo Consello Regulador e que se alguén quere envasar en algunha destas que non estea, porque fomos recollendo todas as que máis ou menos iban solicitando, pois se pode autorizar sen ningún problema. Con respecto a marcas comerciais, é dicir, cada artesá que queira envasar o seu mel, o que vai a decir é, bueno, pois a miña marca é esta, e témola que autorizar dende o Consello Regulador, e, bueno, pois realmente non se podería utilizar noutros meles que non estean acollidos, ben, pois para non dar confusión ao consumidor. Obrigatorio en etiquetas que estean acollidas a MEL de Galicia e facer mención á denominación, MEL de Galicia, Indicación Xeográfica Protexida, o símbolo da IXP
E despois, bueno, os demais datos que realmente pola legislación vixente teñan que cumprir e optativamente pois, o logo de Mel de Galicia. Comentar que temos dous rexistros en Mel de Galicia. Un é o de explotacións e outro é o de envasado. Por que digo isto? Porque ás veces, igual que cando saiu, por exemplo, o decreto de produción primaria de venta directa, pois son productores que realmente, bueno, pois venden o seu propio mel. Pero ao estar en Mel de Galicia, que sí que temos diferenciado con rexistro sanitario e sin rexistro sanitario para a venta directa, teñen que estar tamén, a parte do rexistro de explotacións, teñen que estar realmente no rexistro de envasado, porque este rexistro de envasado é o que ten realmente o uso da marca Mel de Galicia. Ben. E agora, bueno, pois os cartiños, porque prefiro decírvolo, porque ao mellor, senón, xa teño escoitado de todo, que se é moi caro estar no Consello Regulador, e xa remato, Ana, que ao mellor sí que me vas dicindo que me estou pasando de tempo, pero non quería deixar de explicalo. Realmente, as cotas, se despois o pensades de outro xeito, mo decides, pero eu penso que non son altas. E si é bo comentalo para que ao mellor non dea lugar a que se pense que sí. Para empezar, hai, pois, por exemplo, neste caso, nas explotacións, unha cota de inscripción, que son 60 euros, e iso se fai cando se dan de alta. Despois está a cota de actividade, que é 1% do valor do mel producido. Isto é por un acordo do pleno e cada ano se ve a referencia do prezo que se lle pon ao mel. Neste caso temos en 4,5 euros e a produción media por colmea é o mesmo. Vai a depender de cada ano. Ben, hai anos bons, 20, 25 kilos ou máis, e hai anos que non son tan bons. Xa levamos uns cantos anos que non son moi bons. Entón, aquí agora mesmo a media está 12 kilos. Ben, total, que suporía esta cota? Pois 54 céntimos por colmena, ou se non, se o levamos, neste caso, os kilos que temos, 0,045 céntimos por kilo. Ben, comentar que de todos os xeitos sí que hai unha axuda para isto, todas as novas incorporacións, aquí pon un importe de máis de 50 euros, que eso o pon, hai unha axuda, vale? Que poden recuperar eses cartos. Simplemente, o darse de alta xa a cuota de 60 euros máis a cuota que teñan xa o cumpren, e a axuda ven sendo do 100% ou case. Ben, entón, bueno, eso xa que é interesante decirlo. Con respecto a envasado, pois o mesmo, 60 euros, e despois a cota de actividade, pois, bueno, mel cualificado contraetiquetado, un total de 0,06 céntimos por kilo. E despois, a contraetiqueta tamén hai que pagala. E dependendo de que contraetiqueta sexa, kilo, medio kilo ou que sexa, pois vai a ter un valor ou outro. Moito lío. Resumido, todos os que realicen realmente o seu proceso, que neste caso van a ser os do mel artesán, van a producir o mel e a envasalo. Que é o que van a ter que pagar realmente? Cota de productor, 0,045, cota de envasador, 0,06, por kilo de mel estamos facendo, ben? A contraetiqueta de kilo, 0,07, total, ao final, por kilo de mel, o que terían que pagar, tendo en conta todo, serían 0,175, uns 18 céntimos. Ben, agora xa cada un me vai a ter que decir se lle parece moito ou non, ou que sexa, pero, bueno, polo menos con coñecemento de causa. Ben, e pola miña parte, nada máis. Moitas grazas. Se me ve, non hai problema. A mí se me ven. Te paso esto? No, quédate aí. Vou movelo eu. Cando queiras, Carlos, como se llama a completa? Sí, en ver, dalle outra vez aí a ver.
pantalla completa. Presentación de página. Xa está. Aí está. Iso non- Correcto, sí, claro, que eu era... porque ou isto ou isto. Pois isto, mellor. Sí? Como tocaches eso? Sí, solo de parente. Pues espera un momento. Hecho que hai. Que si non é imposible. O rato, o que queiras que che desinfecten logo. Nada. Basicamente non damos ainda a cambiar as cousas. Costa. Bueno, vou comenzando para non atrasar máis isto. Nada, bo día a todos e a todas. Antes de nada, pois agradecer ao Agacal por convidarme a estas presentacións das normas e do decreto de artesanía, en especial pois a Ricardo, a Concheiro, a Ana 1, a Ana 2, porque como non sei os apelidos, pois é todos os que estiveron nas reunións. Nada, antes de nada era para agradecer ao Agacal en personas e ademais de contar co sector, porque penso que debe ser a primeira vez que contan co sector o completo para todas estas normas técnicas, para desarrollar o que eran as normas técnicas, contando con xente que máis ou menos estamos traballando en cada un dos sectores. Como dixo Concheiro, pois foi varias reunións, pois 2, 3, 4, supoño que a vos pasaría o mesmo a todos os do sector, e agora a xente, pois, claro, non poden contar con todos os artesáns, e, pois, neste caso, contaron comigo, ademais outros compañeiros, en teoría, máis ou menos o 40% dos que somos, ahora mismo temos fábrica de cervexa en Galicia, pero o resto da xente, pois, ahora ten como ben dixeron, pois, hasta o día 23 para as alegacións pertinentes das normas, non? A mí como Esther, eras, non? Sí. Esther xa penso que explicou bastante a maioría das normas, eu vou facer un resumo, pero sobre todo o que nos interesa pois, ver un pouco o proceso productivo dunha fábrica de cervexa, porque nós somos un sector pois, por ahora moi inmaduro, non temos nin IXP, nin temos DO, non temos nada. Somos poucos, porque somos 17 ou 18 artesáns a nivel galego que temos fábrica, e despois unha das peculiaridades que ten o sector da cervexa son os nómadas, que se denomina a xente que elabora con nós, que se apoia no noso registro sanitario e depois venden a súa cervexa e elaboramos cas súas receitas. Entonces, unha das cousas é que na norma pois, están xa excluídos do que é a artesanía, vale? É dicir, que non poden poñer o selo da súa marca como artesanía. Nada, as normas son moi sencillas, primeiro teñen unhas definicións, pois que xa veñen do Real Decreto e do Decreto, despois as materias primas autorizadas, os procesos de elaboración onde ten as prácticas autorizadas e as prohibidas, o límite máximo, pois neste caso son 250.000 litros, e a presentación dos envases, pois, como ben sabedes, a cervexa, o 99%, por non dicir o 100%, pois está en vidro, exceptuando os envases pois, os que utilizamos para determinadas ocasións e para algúns bares, pois é os barriles de cervexa que a maioría de nós pois, utilizamos en plástico. Nada, as peculiaridades que temos é de que dentro da artesanía, pois temos artesanía artesano e despois artesano caseiro e artesano de montaña. Neste caso, pois temos que como artesanos pois podemos ser 17, como vos digo, como artesano caseiro, pois que eu sepa só podería ser eu, porque teño a produción de lúpulo, a produción de cebada para transformar, entonces son as materias primas que necesitamos depois as levaduras, pero bueno, as levaduras non podemos conseguilas, e de montaña, pois vénseme á cabeza pois unha outra persoa que está en Fonsagrada que podería tamén ter a produción de ser artesano de montaña. E despois unha das cousas que me gustaría despois para unha pregunta, pero xa o deixo caer, porque senón despois non me deixan, porque sempre andamos ao límite, era de que me chamou a atención de que artesán e non artesán dentro da mesma fábrica, despois me respondedes, e de que, claro, eso non sería un pouco de confusión para o consumidor de
de que eu, por exemplo, poida ser artesán e non artesán na miña fábrica. Entonces, claro, eu, por exemplo, Toupiña é artesán, pero despois ten outras cervexas que non sei artesán. Claro, a xente colle e di, non, que o Toupiña é artesán, entendes? Entonces, non sería bo cambiar e non poñer a mesma marca. É dicir, se eu son artesán, teño que ter Toupiña, e se non son artesán, ter outra marca. Desde o meu punto de vista, que non se xunten as marcas, non? É así, vale, como non aparecía especificado, vale, pois así xa me queda claro, vale? Nada, vos vou explicar un pouco como facemos nosa cervexa, a grosso modo, porque despois cada un ten a súa peculiaridade, cada un ten as súas máquinas, está máis mecanizado menos, pero claro, hai procesos que temos que facer obrigatoriamente con medios mecánicos. Por exemplo, a trasega da cervexa, se facemos de onde estamos elaborando despois un depósito, non vamos facer a caldeiros, é dicir, temos que facelo cunha bomba, con unhas mangueiras, entonces, sobre todo por contaminacións e por problemas, non? Entonces, os nosos procesos son, primeiro, o moído do cereal, vale? Que é onde nós collemos co muiño, pois rompemos o grau, despois o que facemos xa é unha maceración, onde introducimos a auga e introducimos o cereal, onde vamos a extraer os azúcares da cebada, en este caso, que cebada, trigo, centeo, avea, que son os produtos, os cereais que están permitidos. Despois dese proceso de maceración, cando xa sacamos o que é o mosto, pasamos a cocción, onde aí o que facemos é a adición de lúpulo, que o lúpulo que fai a función principal é o conservante da cervexa, además de dar aroma, sabor e amargor á cervexa, vale? E depois o que facemos é un resfriado. Enfriamos instantaneamente e pasamos de 100 grados a sobre 20, 22 grados, 25, dependendo de cada estilo de cervexa, cada levadura, pois tamén cada elaborador pois pon unha temperatura no mosto para a fermentación. Aí fermenta durante 15 días e despois unha maduración, donde na norma xa nos indica tamén que o mínimo creo que son 3 semanas as que teñen que estar en maduración a cervexa para poder despois envasar. Dentro do envasado podemos ter dous tipos de envasado, que é con adición de azucre no mosto para despois unha refermentación en botella e pode ser tamén isobárico, é dicir, que xa veña gasificado de depósito da propia levadura que fixo a fermentación, e o que fai é a levadura con azúcar e con oxígeno transforma en CO2 e alcohol, vale? Así a grosso modo. Entonces ese propio CO2, pois, o que facemos é reabsorber na cervexa e depois embotellamos. E despois a maduración en botella, pois, o tempo que sea preciso, normalmente un mes, 2 meses, dependendo do estilo de cervexa, pois vamos a ter un tipo de maduración ou outro. Además, na norma tamén nos indica que non debemos adicionar azucres, exceptuando en algún estilo determinado que sí que podemos adicionar azucre para dar uns toques a unha cervexa ou outro. E despois, nada, simplemente a venta, que normalmente sempre é o proceso máis complicado a comercialización de calquer produto. Bueno, despois supoño que alguén de vos, se tedes preguntas, ou desde streaming tamén, pois estamos aquí para responder calquer pregunta. Gracias. Hola, bons días a todos. O meu nome é Paula Patiño, son a directora da empresa A Castrexa. Moitas gracias ao GACAL por convidarme de novo. A verdade é que eu veño demandando este rexistro alimentario, como ben saben eles, dende fai moito tempo. Bueno, seguindo as normas técnicas, eu son unha empresa pequena, podíase decir que son unha nanoempresa. Teño un obradoiro, agora chamolle Laboratorio Creativo de Arte Culinario Galego, porque iso vende máis. É a sorte que temos os artesáns, que podemos cambiar o nome como que iramos, non somos grandes agrupacións, non nos van a danar a publicidade, non? O meu xeito de facer as cousas, as miñas conservas, é un produto moi diferenciado, como ben decían
Ricardo e Xan. É un produto gourmet, un produto moi seleccionado. Eu non teño horta propia, eu merco a agricultores da contorna os seus produtos, onde podo ir á súa horta todos os días, ou cada 2 días, cada 3 días, según a produción que teñan eles, e elexir produto por produto. Se eu quero tomates, podo coller unha boa do Sedo, podo coller un negro de Santiago, podo coller un Xosé Luís, un Pilixanfid. Son variedades autóctonas que nós temos na Reserva da Biosfera das Mariñas Coruñesas, que é onde eu procedo. Podríase dicir que o 90% da miña produción ven dese territorio. Teño a marca da Reserva da Biosfera das Mariñas Coruñesas e a marca da Reserva da Biosfera de España. Son unhas certificacións que garantizan que o meu produto de aí pertence aí. Con isto o que eu consigo é dar unha identidade, diferenciarme do mercado. Os tomates, os limóns, as mandarinas, as mazás, os pementos, son variedades cultivadas alí, procuro mercar variedades autóctonas. Esas non se atopan no mercado. No mercado é moi difícil atopar unha mazá que sea un amorro de lebre, unha riscada, tres cuncas. Son mazás con que eu elaboro os meus produtos. Eso que fai moito máis diferente, non? Ao mesmo tempo, pois, creo que contribuyo a manter a paisaxe, a deixar un pouquiño esos campos que quedan baleiros, cheos de toxos, e ao mesmo tempo a asentar a poboación, non? Darlle ese valor que ten esa maceira que a mellor leva plantada 40 anos e que ninguén pois a deixaría abandoada, e deste xeito, bueno, pois imos creando unha pequena rede de agricultores, fruticultores que manteñan as nosas variedades e a nosa paisaxe. Por outro lado, pois tamén son unha empresa certificada polo Ministerio da Transición Ecolóxica en sostenibilidade integrada, co cual teño que cumplir un decálogo moi estricto. Son unha ecoinnovadora, fago experimentacións máis que investigacións, ainda que van ás veces da man. Animo pois que este rexistro era moi necesario, porque eu creo que elaboro un produto moi específico e que cando o meu produto chega ao mercado, ben sexa local, ben sexa nunha tenda, ben sexa en calquer expositor, non se ve diferenciado frente aos outros produtos que nos veñen moitas veces de fora, non son nosos, e que levan a palabra artesán. Eu, pois, xa digo, levo moito tempo demandando esta palabra porque o consumidor non está educado a día de hoxe, se non ven a palabra non o mercan, non o creen. E ao mesmo tempo é unha industria pequena, pero que penso que, a máis nestas datas en as que vivimos, que polo tema do COVID, penso que é moi interesante. Tanto para dar saída aos nosos produtos, que mellor non todos se poden consumir en fresco, e moitos agricultores pois teñen a posibilidade pois de facer un envasado e revendelos noutras datas. Nada máis, se queredes facer algunha pregunta. Temos 10 minutiños para preguntas. Perdonade, que polo susto. Si, Alice, e despois antes de responder eu a resumo, vale? Para que entre en streaming. A parte mecanizada... O que está preguntando é polo proceso de elaboración de conservas vegetais e en particular por si hai unha parte mecanizada. A parte mecanizada que teño é como a calquera que ten calquera ama de casa ou calquera persoa na súa casa. Unha batidora, un pelador, unha trituradora para, digamos, conseguir unhas texturas que hoxe en día o mercado nos demanda.
Non faría falla todo ese tipo de elementos? Sí, pero o consumidor está educado nunhas texturas moi específicas e se eu non teño unha batidora non podo chegar a ese, digamos, cremosidade que o ten o elemento. Pero teño unha culler non de madeira, que está prohibida por sanidade, senón de silicona, onde eu remeso os meus untables. É dicir, non é que teño unha máquina que de voltas, non, a máquina son eu. De feito, moitas veces, en algunhas feiras internacionais, pois os distribuidores, os compradores que me veñen, pois veñen pidiendo unhas cantidades que eu non dou feito. E me din, non, pero merca unha máquina. E digo, non, a máquina son eu. Eu podo mercar ou contratar a outra persoa artesá que faga o mesmo que a min, pero sempre con unhas cantidades pois moi limitadas. Poderías explicarnos a diferencia entre o proceso de elaboración artesá e o que pode ser unha mermelada convencional? Sí, mira, nos, por exemplo, eu selecciono a froita. Vou todos os días ou o día que teño froita, dependendo da estación do ano. Procuro ir sempre ao lugar, a plantación, recollela, traela ao obrador, elaborala no mesmo día, o sea, lavala, pelala, elaborala, envasala, etiquetala, todo no mesmo día. Se queres facer eso, tens que facelo con cantidades moi pequechas, porque non dá tempo. Nunha planta industrializada, a froita ven de onde veña, dá igual. O proceso de lavado non vai ser a man. Lóxicamente, eles teñen unhas grandes depósitos onde lavan a froita con cepillos. Seleccionada daquel xeito, porque como logo vai todo triturado, todo va para diante. Métense nunhos tanques, férvenos. Bótanlle os aditivos que eles creen precisos. Os azúcares, os acidulantes, os correctores de sabor, porque non fixeron o filtrado anterior. Vai todo misturado. E logo xa a mesma máquina envasa, pecha, etiqueta, mete en caixas e xa sae directamente para o mercado. Pode haber unha persoa en todo o proceso que controla a máquina, pero en ningún momento esa persoa ten un control exhaustivo de como ven esa froita, en que cantidade ven, de onde ven, quero dicir, tanto lles dá. Pode estar recollida os amorodos, dá igual que os recollan pola mañán que pola tarde, ven un camión de frío, mantén unha temperatura. Eu os amorodos os quero recoller pola noite, os quero recién recollidos, non me valen polo día, son como esponxas. Dependendo da hora que recollas e do día e a temperatura, vai variar a miña mermelada que eu faga con elas, ou a elaboración que eu faga con elas vai variar de sabor. Eso só o sabes cando ti probas todo este tipo de materias primas dun xeito primario. Non sei se contestei ao teu. Home, a ver. Espera, falas de esterilización, tratamentos térmicos e esterilización, cales serían? Teño os que me exixe a legislación, teño un autoclave para, según que conserva, que tipo de produto elabore, leva unhas temperaturas, unhos tempos, os envases tamén. Hai algunha outra pregunta? Non sei se desde o streaming hai algunha, entendo que non, a xente está conectada, pero non está formulando cuestións. É a vosa oportunidade. Aproveitade agora, porque cando chegue a hora vou a cortar. Pois, entón, a mí, se me permitides, unha cousa que se me pasou, inda que a mellor xa sei que falei moito. Vale, sí. A ver. A mí unha cousa que se me pasou, por exemplo, que o falamos antes de empezar a presentación, así no diálogo que tiñamos con distintos ponentes,
é o caso da elaboración de produtos con mel, neste caso. Ben, que sepades que realmente dende a IXP Mel de Galicia o que vai con contraetiqueta só pode ser mel, e eso ademais non lo impuxeron así dende Europa, porque de feito antes tiñamos mel con noces, mel con propóleo, xalea real, distintas cousas. Pero, tuvemos oposicións a nivel europeo porque a IXP era mel de Galicia e entón só podía ser mel. Que pasa? Todos os que están acollidos de todos os xeitos sí que fan elaboracións con mel e, aínda que non pode levar a contraetiqueta, sí pode estar valorizado que é mel de Galicia e facer mención a iso. Do mesmo xeito que o fan a xente que está acollida na IXP como produtor envasado e tal, tamén o poderían facer xente que este interesada en facer produtos inda que non teñan realmente mel, vale? Pero si poden envasar produtos elaborados con mel, solicitar, que temos ademais, unha etiqueta, unha valorización para eses produtos e, de feito, a mellor se fixeron cervexas con mel de Galicia ou outras cousas. Que iso tamén habería cabida, vale? Para esa forma de valorizar os produtos con mel de Galicia. Moi ben, moitas gracias. Pois se non hai máis preguntas, o que podemos facer, agradecervos moitísimo a vosa participación, foi moi ilustrativa de diferentes procesos artesanos en actividades concretas, e vamos a dar paso á última parte da sesión da xornada, que xa cambia un pouco hacia a ISP do pan galego, pois me deixades que limpie así un pouquiño e o facemos. Moitas gracias. rematar a xornada, continuamos agora co outro proxecto que queríamos presentarvos, que é o da Indicación Xeográfica Protexida pan galego. A consecución desta indicación xeográfica é, digamos, que unha aspiración xa desde hai bastantes anos do sector dos panadeiros de Galicia, porque viron como, sobre todo nos últimos anos, de unha forma máis acusada, viron como cada vez van perdendo cuota de mercado a produción tradicional de pan fronte, digamos, ao modo de produción actual industrializado, no que o pan se fanse a gran escala en instalacións industriais, que o que fan é en formato barra normalmente, a baguette, que son barras precocidas conxeladas, elabóranse hasta un punto de cocción sin ser completo, e conxélanse, ultraconxélanse,
distribúense e despois no punto de venda dáselle un acabado final, quéntase, entón vamos a mellor as 8 da tarde ao supermercado e encontramos un pan como recén feito. Bueno, ese modelo de negocio, digamos, está de alguma maneira botando do mercado ou quitando cuota de mercado a panadería tradicional. Entonces, parecía que era necesario buscar un instrumento que de alguma forma protexera ou darlle un arma a esta elaboración tradicional de pan, que ten unha calidad evidentemente superior a este outro pan, e por eso, digamos, necesitábamos algún instrumento e ese instrumento sería a indicación xeográfica. É un instrumento que a nivel europeo existen as denominacións de orixe, as indicacións xeográficas, pola digamos que pouco espacio de tempo que temos, tampouco vamos a entrar moito agora neso, pero digamos que era a forma que tiñamos para protexer este produto era mediante unha indicación xeográfica. Para a Consellería de Medio Rural, ademais, é un proxecto moi importante, un proxecto estratégico, porque, de alguna forma, como xa veremos agora, exiximos no prego de condicións da ISP Pan Galego que polo menos o 25% da fariña con que se elabora este pan sea de trigo autóctono, trigo cultivado en Galicia. Entón, todo o que sea fomentar a produción de trigo en Galicia, pois, digamos, de alguma maneira, sirve para aumentar as rentas dos agricultores e sirve para que se deixe ou se poñan en cultivo terras que están hoxe abandonadas e, de alguma maneira, pois, é unha forma de revitalizar o medio rural, de evitar abandono, evitar incendios, etc. Este proxecto ten, como decía antes, xa moitos anos, digamos que de forma máis formal empezou en 2015 coa presentación da solicitude por parte de FEGAPAN, que é a Federación Galega de Panaderías. Non conseguimos hasta finales do ano 2019 o rexistro da ISP a nivel europeo e por fin en xullo deste ano aprobouse o reglamento da denominación da indicación xeográfica e do seu Consello Regulador. Con iso, digamos que se lanza o proxecto. Temos moito interese en que as oficinas agrarias comarcais e os grupos de desenvolvemento rural pois coñezan este proxecto para que impliquen aos axentes que están no territorio, pois basicamente aquí serían os agricultores para que se poñan a producir trigo naquelas zonas en que isto sea posible e tamén para que fagan chegar aos profesionais da panadería a existencia deste proxecto para que se animen a entrar. Bueno, aquí non nos vamos a meter porque non hai tempo para eso. Como decía, a Unión Europea ten dous instrumentos para protexer os produtos que teñen unha calidade determinada relacionada co medio natural de produción, que serían as denominacións de orixe e as indicacións xeográficas. Hai diferencias de matiz entre o que é unha cousa e outra. Basicamente, na denominación de orixe o vínculo co medio é máis estreita, na indicación xeográfica non ten por que ser tan estreita, hasta o punto de que non fai falta que todas as materias primas procedan do territorio, como este caso. Aquí só vamos a pedir que un 25% mínimo do trigo sexa galego. Entón, a ISP, para o caso do pan galego, non podíamos facer unha denominación de orixe. Optamos, entón, polo que é o instrumento da indicación xeográfica. Bueno, simplemente unha reflexión. A indicación xeográfica protexida e as denominacións de orixe son un instrumento que se utilizan como ferramenta para o desenvolvemento rural. Por qué? Porque coa indicación xeográfica o que facemos é delimitar unha zona do territorio donde se vai poder producir ese produto. Así evitamos a deslocalización, é dicir, un produto que acadou unha determinada zona no mercado, porque ten unhas características, unha calidade específica, unha vez que tes a indicación xeográfica, pois obligas a que todo a produción
produción se faga nese territorio, co cual o valor añadido queda nese territorio. Ademais de isto, a indicación xeográfica sirve para dar a coñecer ese territorio e potenciar outras actividades económicas complementarias. Eso é algo que se ve moi claramente hai exemplos de éxito moi claros, como pode ser Ribeira Sacra, que a partir dunha denominación de orixe de viño, xerou todo un coñecemento dun territorio, fixouse un nome, unha marca, e hoxe hai outras actividades, basicamente relacionadas co turismo, hostelería, restauración, etc., digamos que foron impulsadas pola denominación de orixe Ribeira Sacra. Tamén sirve a creación da indicación xeográfica para, digamos, crear unha interrelación entre os distintos sectores que forman a indicación xeográfica. Neste caso, por exemplo, temos na ISP do pan galego están os produtores de trigo, están os muiños que moen o trigo e están os panadeiros. Hasta que se creou a indicación xeográfica do seu Consello Regulador, apenas había interacción entre unha parte e outra do sector. A creación da ISP e a constitución do seu Consello Regulador fai que haxa un foro onde se reúnen, digamos, as distintas partes que forman a ISP, e isto fai que o sector teña conciencia de si mesmo e que se potencie o traballo integrador de todo o sector. Por outra parte, a creación da ISP é unha forma de poñer en valor ou permitir o acceso ao mercado das pequenas producións que, de outra maneira, tería moi difícil o acceso ao mercado. É dicir, un pequeno produtor coa súa marca particular ten difícil entrar no mercado, sin embargo, se vai baixo o amparo dunha marca colectiva que, ao final, é a ISP, ten máis facilidade para entrar en Gadis ou en Eroski ou en outra superficie, o sea, outra tenda da distribución. En definitiva, esta aposta que fai a Unión Europea polas indicacións xeográficas é importante para un territorio como Galicia, que digamos que temos unha produción de calidade de moitos produtos, pero non temos en moitos deles dimensión para producir a gran escala. Entón, interésanos este tipo de proteccións, como son as denominacións de orixe e as indicacións xeográficas, para poder competir e estar no mercado. Esta protección que nos dan as indicacións xeográficas está moi en cuestión por outros países, mas que non hai esta tradición, como poden ser os Estados Unidos ou outros. Entón, para nós é importante que a Unión Europea siga defendendo na PAC todo o que ten que ver coa política de calidade, a defensa das denominacións de orixe e indicacións xeográficas, porque son un instrumento básico para nós, para o desenvolvemento rural. Os conto que en Galicia hoxe hai 35 denominacións de orixe e indicacións xeográficas, destas sacaríamos o mexillón porque non é do sector agroalimentario, e as 34 restantes, entre que estaría a ISP Pan Galego, teñen unha gran importancia no sector agrario, implican a uns 28.000 produtores, máis de 800 industrias, e teñen unha facturación en torno aos 400 millóns de euros de valor en orixe. Entrando xa no que é a ISP Pan Galego, o que fai a ISP é protexer o pan que se ven producindo de forma tradicional en Galicia. Este pan que posee unha calidade específica debido tanto a unha forma de elaboración como a utilización de determinadas materias primas, é o que nos protexemos en base a un prego de condicións que está aprobado, que é o que ten reconocido a Unión Europea co rexistro, e que vai ser controlado pola AGACAL. De alguna forma, eso supón para o consumidor a garantía de que o produto está elaborado conforme a unhas especificacións e que hai unha entidade pública detrás que respalda esa autenticidade e esa garantía de orixe. En definitiva, a ISP Pan Galego é un selo de calidade que vai servir para poñer en valor e protexer unha forma de facer tradicional e uns ingredientes tamén tradicionais para garantir a autenticidade dese pan e para establecer un sistema de control que vai a proporcionar
ganar confianza ao consumidor. Para registrar unha indicación xeográfica hai que elaborar un prego de condicións no que se recollen as características, as materias primas, o proceso de elaboración, a forma de comercialización, etc. Neste prego de condicións se recollen as características do pan galego, no prego de condicións que se aprobou e se registrou na Unión Europea. Entre outras, se recollen as formas. Aquí na regulación do pan galego fomos moi abertos, digamos, están recollidas todas as distintas posibilidades que ten o tradicionais do pan, como pode ser o bolo, que quizás do máis tradicional, o bolo que pode ser o normal, o sea, o habitual, ou acabado un moño, a veces en vez de ser redondeado, pode ser de unha forma un pouco máis alargada. O prego de condicións permite distintos formatos de tamaño, desde 250 gramos a formatos superiores. Este sería posiblemente a forma máis tradicional, pero tamén admítese dentro do prego de condicións a barra, formato xa máis moderno, pero hoxe máis habitual, a rosca, tamén teñen distintos tamaños e pesos admitidos dentro do prego de condicións, e, por último, a bola ou torta, que é ese formato redondeado pero aplastado. Bueno, non vou entrar en detalles sobre as características do pan. No prego de condicións defínese como é a codia e a miga, basicamente unha codia máis grosa do que un pan industrial, eso lle dá unha protección e fai que o pan tamén aguante máis tempo do que aguanta un pan máis industrial. A miga, aí nesa foto vese que é moi característico un alveolado abundante, irregular, distribuído de unha maneira moi irregular. É un pan moi aromático, con sabor intenso a trigo e lixeramente ácido. Estas son as características que se recollen no prego de condicións da ISP Pan Galego. Polo que se refire á zona de elaboración, evidentemente, é toda a Comunidade Autónoma de Galicia. É verdade que en Galicia hai zonas que teñen pans con certa fama, pero nós optamos por facer unha indicación xeográfica para toda Galicia e permitimos no etiquetado, que creo que lo diremos despois, indicar para aquelas zonas que teñen esa especial tradición ou zona que podan facer mención a esa zona. Pode ser Carral, ou Carballo, ou Palas, ou Porriño, etc. É dicir, zonas de Galicia nos que o pan, ou xa, ten unha especial fama. Entón, máis que facer multitude de indicacións xeográficas distintas, parece-nos máis apropiado facer unha indicación xeográfica para todo o pan galego e que dentro desta propia indicación xeográfica os elaboradores de territorios nos que a súa produción ten especial fama, normalmente a nivel comarcal, pois o podan indicar no seu etiquetado. Os ingredientes que utiliza o pan galego, evidentemente fariña, ingrediente fundamental, ten que ser fariña de trigo blando, o Triticum aestivum, subespecie vulgare, e aquí a especificación que xa dixen antes é que como mínimo o 25% desta fariña ten que proceder de trigos de variedades autóctonas ou de ecotipos autóctonos cultivados en Galicia. Hoxe temos variedades rexistradas obtidas no Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo, o Callobre ou Cabeiro, pero no futuro pode haber máis variedades. De feito, estáse traballando se sigue investigando sobre variedades a seleccionar. O resto, o sea, hasta un 75% como máximo, vai ser fariña de forza, normalmente de trigos de outras procedencias. Outro elemento fundamental para a elaboración do pan é a auga, que ten, digamos que unha das características importantes do pan galego é que son masas moi hidratadas. En Galicia faise o pan utilizando moita agua no amasado, e aquí pídese que como mínimo se utilicen 75 litros por cada 100 kilos de fariña. Outro ingrediente fundamental é o formento,
que se chama hoxe masa madre ou masa nai, que é, digamos, masa procedente de amasados anteriores, na que se vai, digamos, o fermento vai aí fermentando, valga a redundancia, entón temos unha masa fermentada que se utiliza para arrancar a fermentación na mezcla de fariña e agua que temos. Aquí obligamos a que mínimo o 15% da cantidade da fariña que se amasa, perdón, que se utilice un 15% como mínimo de fermento, de masa nai, sobre o peso total da fariña que estamos amasando. Isto é unha cantidade elevada porque son pans que se fan basicamente con masa nai. Permítese utilizar levadura biolóxica, que é a que se utiliza normalmente nos pans industriais, pero é opcional, evidentemente, e con un máximo. Como máximo se poden emplear 15 gramos por cada kilo de fariña, 15 gramos de levadura biolóxica. E por último, outro ingrediente sería a sal, que tamén a limitamos, según a normativa xeral, tamén aos 18 gramos por kilo de fariña. Non vamos a entrar en detalles o proceso de produción, parte do amasado, que é un amasado máis longo que habitual nos pans industriais. Aí na foto vemos que se está facendo a man, non é obrigatorio. De feito, o normal é que o amasado se faga de maneira en amasadoras, mecanizadamente. Despois do amasado ven unha fase de repouso en bloque, é dicir, a masa se deixa como mínimo unha hora en repouso, que aí empeza a fermentar. Despois ven a división, que se fan bolas, se va boleado. Esta ten que ser manual. Como veredes, todo o proceso de produción do pan galego é un proceso que perfectamente pode incluirse despois como pan artesán tamén, o sea, acollerse a produción artesanal porque é un proceso moi artesanal. Despois do boleado hai outro repouso da bola, este non é obrigatorio. Despois ven o formado, que isto faise as pezas, dáselle a forma que se quera, según o tipo de pan que se vai a producir, pero ten que ser manual. Despois hai outra fase de repouso en pezas, tamén é opcional. O que sí que é importante é que, e é un elemento clave da produción de pan, é que a suma de todos os períodos de repouso, en peza, en bola e antes en bloque, ten que acumular un mínimo de 3 horas. É unha das características fundamentais do pan galego, que é elevado, o sea, tempos de fermentación, de repouso, que son os momentos nos que está fermentando o pan, a masa, pois teñen que ser tempos moi longos. Esa é unha das características fundamentais que o distingue dun pan industrial. Despois viría a cocción, que é a fase final. Aquí poden empregarse medios mecánicos para a carga e a descarga dos fornos. O tempo de cocción estimado é aproximadamente 1 hora por kilo de peza. Os fornos, e esta é outra característica específica da ISP Pan Galego, poden utilizar diversos combustibles, poden ser eléctricos, de gas, de gasoil, pero o que sí que teñen que ter é todos unha soleira refractaria. Eso, digamos, que de alguma maneira imita o forno clásico de leña. E a temperatura de cocción estará entre os 180 e os 270 grados. Despois da cocción, o pan ten que enfriar antes de envasarse. No prego de condicións da ISP Pan Galego prohíbese o que é a conxelación. Precisamente é unha cuestión que se quixo diferenciar das producións actuais do pan industrial, no que, como decía antes, as masas precocidas se conxelaban. Aquí non se contempla, máis ben se prohíbe calquera posibilidade de conxelación. E por último, sería o envasado. Este sería o formato que está previsto do envase, co logotipo da indicación xeográfica protexida.
Está estipulado que o pan se venda en pezas enteiras e envasado, solo está contemplado tamén, se permite que se corte en as pezas, as grandes, as de máis de 1,5 kg, pódense cortar e ofrecer ao consumidor medias pezas, por exemplo, pero o corte ten que ser feito na propia tenda, na propia panadería e diante do consumidor. Bueno, esta parte da miña intervención, a parte xeral, no que quería transmitir un pouco como se regulou a ISP Pan Galego, e agora viría a outra parte que é como se vai facer o control e a certificación do pan, e aí deixo ao compañeiro, a Xoán Concheiro, que siga a presentación. Ben, continuando entón co mismo esquema de antes, falar agora un pouquiño acerca de como é a sistemática de entrada no sistema e o seu control e certificación. Xa esa reflexión a que fixen anteriormente non a fago, de feito tamén apuntou un pouco Ricardo antes. Volvemos a estar ante un proceso que é básico para reforzar a confianza dos consumidores, que todo o mundo sepa que cando se merca un pan diferenciado con un logo e con unha presentación tal como acabamos de ver e veremos ahora máis adiante, que por certo é un logo moi bonito baixo o meu punto de vista e chamativo, pois está detrás todo un control, toda unha seriedade, toda unha garantía e confianza respecto do cumprimento destes todos os requisitos que fan que o pan galego sea distinto e sea así de bon e rico por algo, por ese proceso de elaboración con esas características e exigencias. Ben, decir tamén que no proceso de certificación, así como un preámbulo, vamos a intentar, como calquera outro esquema, poñer o énfasis do control en aqueles puntos que poden ser diferenciadores e concretamente o máis diferenciador, a parte do proceso, está na materia prima utilizada, que nos vai a dar, por outra parte, esa diferenciación e tipicidade da que faláramos. Estamos falando de un pan que solamente se pode facer aquí, que só pode competir con nós mesmos e o único que temos é demostrar que efectivamente é bo debido a esas características. E estamos a falar de pan de trigo. O sea, a ISP optou por definir un marco de pan a diferenciar que solamente sea obtido a partir de trigo. Por tanto, pode en un futuro abarcarse outras opcións de pans basados en outros cereais ou en mezclas, pero será obxecto de outra nova indicación xeográfica, ainda que se pode xestionar conxuntamente, ou veremos como evoluciona o sector. E ese sería un campo tamén que xa está ahora aberto a atender mediante os produtos artesanais. É dicir, o pan artesán tamén é un dos produtos que vamos a diferenciar mediante unha norma técnica específica. Non está agora no paquete de salida que citábamos todos, Ricardo especialmente, de 14 grupos de produción ou producións, pois incluso intencionadamente, porque estamos largando agora o que é a ISP Pan Galego, que é un nivel, por que non decilo, de superior calidade, control e exixencia. Entón, por suposto, queremos darlle un marxen de recorrido para que despois da ISP podamos tamén poñer no mercado pan artesán. Un marxen pequeno, porque xa estamos, de feito, o propio Consello Regulador da ISP Pan Galego nos demandaba outro día esas reunións, porque é un produto tamén de moito interés para todos, regular o pan artesán. Ben, definido ese marco de actuación, pois dicir que nos basamos tamén, como non pode ser de outra forma, do proceso de autocontrol. É a base. O operador debe estar sempre pensando en que debe de ser el quen sea o responsable guardián de que se cumplan esas condicionantes. A rastreabilidade sigue sendo unha palabra clave. Vamos a ir a controlar desde o produto, desde a sementeira do trigo ata a venda do pan en un obradoiro ou en un despacho.
En este caso, volvemos a estar ante un esquema de máxima garantía debido a que existe un procedimento de control e certificación realizado directamente pola Administración, en este caso, Agacal. E somos os que xa estamos iniciando, de feito, e ahora citarei algunhas cifras, o control e certificación de operadores inscritos na ISP PAN Galego. Para controlar e empezar a funcionar en este esquema de ISP PAN Galego, os distintos operadores deben de solicitar unha inscripción en algún dos 3 rexistros que están habilitados. En primeiro lugar, temos o rexistro de parcelas de cultivo e de almacéns de gran, é dicir, os produtores da materia prima de partida. Sempre estamos falando de trigo, de variedades autóctonas, o callobre cabeiro e aqueles outros ecotipos que se diferencian claramente pola súa orixe galega e carácter autóctono, ademais das que poidan ir vindo no futuro con un rexistro específico. Un segundo rexistro é o dos muiños para facer fariña e un terceiro o das instalacións de elaboración e despacho, é dicir, o campo das panaderías. Podo adiantar xa que temos certificadas parcelas por unha superficie total de 400 e pico hectáreas, correspondentes a 42 operadores, é dicir, produtores de trigo autóctono, que dan unha boa cantidade de gran de trigo para iniciar esta campaña con total solvencia e con total expectativa de medrar cada vez máis, evidentemente, pero para dotar suficientemente aquelas panaderías que se incorporen en esta primeira campaña. Igualmente temos solicitude de rexistro de 2 almacenistas, aparte dos almacéns de cada un dos produtores, e temos 4 solicitudes. Son cifras de uns días atrás ou unha semana atrás, non sei se algún máis se vai incorporando, porque o que queremos agora, e estamos falando con os nosos compañeros e amigos dos GDRs e das oficinas agrarias comarcais, para que impuxen por estes outros operadores, en calquera momento se van a ir incrementando, pero tiñamos 4 muiños que tamén fan que teñamos fariña suficiente de trigo autóctono para surtir as panaderías. Punto terceiro, no cual sí que facemos xa unha demanda para que todo o mundo, todos os panadeiros, confíen neste selo, que estamos convencidos de que vai a darlle un gran impulso ás súas producións e un gran impulso ao sector en xeral e por suma a todo o sector encadenado que vemos desde o gran, as panaderías, como decía, que solamente temos 12, 14 con solicitudes de rexistro. É dicir, de un total potencial de miles de panaderías, pois creo que estamos aí un pouco máis rezagados. Por eso, ánimo e intentar trasladar polo menos a mensaxe da posibilidade a todas as panaderías posibles. Como ter a certificación, esta parte tampouco vou estender moito, porque xa máis ou menos é o mesmo esquema de artesanía alimentaria, será moi senxela, o que queremos é que se poña en contacto con Agacal, ese operador, sea de cal sea das fases, de unha forma rápida, directa, que pode ser unha chamada ou un correo electrónico, que ahora vemos cal na seguinte página. Nos, con ese contacto, o que facemos é trasladarlle un cartafol, unha carpeta de documentación e información, así como acompañalo na posible necesidade que teña para elaborar os documentos que non deixan de ser máis que solicitudes e unhas memorias nas que define cales son as súas instalacións, cales son os seus procesos productivos, cales son os formatos e demais nos que vai a traballar para obter o seu produto final, o seu pan. Ese formulario de inscripción, unha vez que se solicitou unha primeira vez con un correo ou unha chamada a ese número que vemos aquí ou a este correo electrónico agacal.certificación@xunta.gal ou calquera outro correo de Agacal, en calquer caso, nos vamos a mover internamente para localizar esa solicitude e despois, como digo, despois de entregadas esos documentos nos cuales se pode amparar eses formatos, entre tanto non este operativa a aplicación informática, eses formatos que pode utilizar a modo de guía para poder facer unha solicitud máis formal, pois nos analizaremos documentalmente e cando vexamos que cumple cos requerimentos documentais, faremos unha auditoría de incorporación ao sistema, unha auditoría inicial. En esa auditoría o que faremos será comprobar in situ que
todo o que se presentou como documentación e todos os documentos que amparan os seus produtos e as súas materias primas cumplen co que debe de ser que está definido nos pregos de condicións e no propio regulamento do Consello Regulador. Decir que nos vamos a auditar o 100%, igual que para artesanía, o 100% dos operadores que pretendan inscribirse nesa auditoría inicial, documentalmente e in situ. Vamos a visitar a todos e cada un dos que se incorpora. E despois, anualmente, xa sabemos que temos unhas persoas que están incorporadas, que cumplen, que teñen un proceso idóneo para poder diferenciar o seu pan. Despois, anualmente, o que faremos serán unha porcentaxe deses controis, tanto para artesanía, como que non o citei anteriormente, como agora para pan. Estamos falando, en un caso ou en outro, de unha porcentaxe de todos os operadores, unha raíz de N en un caso e un 20% en outro, me parece, de xeito que cada 5 anos podamos ser capaces de volver a repetir unha auditoría presencial a todos os operadores. É dicir, que hai un control exhaustivo, pero basado sobre todo na confianza do primeiro momento e un control e un seguimento da parte documental que nos vai dando tamén certa confianza. Esa verificación documental xa estaba comentando e a visita para cumprir eso. Ben, despois se ditamina ao respecto do proceso total e en condicións normais se fai unha resolución e se dá un certificado que o capacita a ese operador para facer o seu produto e entrar na cadena de entregas de materias primas ao seguinte operador ou de pan ao consumidor final. Bueno, igual que noutro caso, temos de respetar tamén as exigencias normativas para inscripcións en outros registros que poidan ser obligatorios coa normativa específica ou coa normativa xeral sanitaria e as auditorías periódicas que acabamos de comentar que se están facendo. Os dereitos volven a ser, igual que no anterior caso, o máis importante, que é diferenciarse. Se en artesanía estaba moi mal usado por competencias desleales o término, en pan artesán pasa exactamente o mismo, perdón, en pan artesán e en pan galego, que tamén, e a veces as dúas cousas mezcladas e non responde a este esquema de máxima calidad, de orixen, de diferenciación, como debe de ser. Por tanto, ese é o primeiro privilexio que teñen os operadores que acaben registrados. E facer uso da indicación. Como obrigas, volvemos ao mismo, respetar o regulamento e o manual de calidade da AGACAL, que o manual de calidade non é máis que unha recopilación dos procedementos de control que se lle entregan nese cartafol de inicio e que unha vez que ele é conocedor, debe de estar habituado a respetar mediante, como no caso da artesanía, mediante prácticas e rutinas que fan que poida cumplir con todos e cada un dos seus requerimentos e, sobre todo, establecer, xa digo, rutinas ou sistemáticas de control, porque é o máis difícil para alguén que de novo se incorpora a un sistema de calidad, saber cando e como utiliza cada unha das materias primas, os procesos, os tempos e as salidas. En obrigas específicas, e xa remato en 3 minutos, para os produtores de trigo se fai unha declaración de sementeira e unha declaración de colleita. Para os muiños e a obtención de fariña de trigo se fai un libro de control que ten que ter unha declaración mensual onde volvemos ao mismo, de onde ven o gran e a onde vai a fariña, e nas panaderías tamén levarán un libro de control coa adscripción de fariña e así como os procesados en tipos e formatos e cantidades de cada un dos pans que sale, para que finalmente podamos velo diferenciado con ese selo e en ese formato que nos enseñaba anteriormente Ricardo. Aí hai exigencias xa normativas para calquera selo de calidad, calquera indicación xeográfica ou denominación de origen, onde debe de figurar obligatoriamente ese término. Se utilizan o logo, xa ven implícito no propio logo, como vemos aquí, indicación xeográfica protexida e o propio logo da indicación. Igualmente debe vir o logo que diferencia as indicacións xeográficas protegidas a nivel europeo. Ahora mesmo estamos vendo nos medios de comunicación unha campaña que aplaudimos, por suposto, que ven os dous logos a modo de ollos nunha cara, veñen o logo da DO e o logo da indicación xeográfica, con ánimo de que cada vez máis os consumidores nos demanden ese produto e que se vexan con garantías mediante esa propia diferenciación.
Como citaba Ricardo, incluso se poderá facer unha especificidade no distintivo en cuanto a procedencias de algunha zona específica que teña un prestixio especial, que cumpla evidentemente a maiores todos os requerimentos para pan galego e que, ademais, tanto isto como o siguiente, que é moi importante, e agora me paro, debe vir regulado, e ben, vai a vir regulado, ou está regulado no manual de calidade, nos procedementos de control da AGACAL. Tanto a diferenciación por subzonas, chamémoslle, como este punto no cual me paro un pelín para decir que nas charlas que vamos dando, xa levamos unha presentación institucional e outra presentación en Lugo, outra en Coruña, as demais se foron frenando e estamos instituindo aquí por culpa desta situación sanitaria, pois xa houve moitísimo interés tanto polas distribución, estando presentes nas charlas, querendo, impuxándonos para que canto antes este pan aí de verdad disponible no mercado, estou falando de grandes áreas de distribución, así como no sector da restauración ou do turismo, concretamente participando desde o clúster de turismo hasta as nosas institucións de control turístico, e volven a estar moi interesados tanto en este produto que estamos presentando como no produto artesán que tamén podemos contar en breve. Isto é a mellor mensaxe para impulsar a produción, non? Se o sector demanda produto, probablemente cada vez teñamos máis xente incorporada, pero non deixamos de estar na fase de producir, incorporar produtores para despois divulgar aos consumidores as nosas bondades, as bondades deses produtos e, por tanto, incrementar a demanda. Existe un Consello Regulador pan galego, de parte do cal mandamos un saúdo, porque este enfoque de xornada en todas as outras están participando activamente, así como nos seus propios foros e demais, para que se poida seguir dando a coñecer este distintivo. Está representado no Consello Regulador os tres sectores que viñamos a falar, o produtor de gran, o de os muiños e o sector de produción de pan, en distintas porcentaxes, pero todos eles nun mesmo proxecto en común. As cotas, como decía antes Esther, para o caso de mel de Galicia, non deben de ser o freno para a incorporación a este esquema. Hai cuotas que o Consello Regulador marcou, pero moi limitadas, baixas, e por encima, como citábamos, van a ser subvencionadas. É dicir, que non vai a ser o límite. Existe unha serie de axudas, nas cuales xa non me paro, que van a intentar tamén animar a incorporación a todo o tipo de operadores para que sexa máis doado producir con este carácter diferenciador. E nada máis. Moitas grazas. Non sei se hai un tempo para preguntas ou xa estamos fora de tempo. Bueno, se hai algunha... Se hai algunha pregunta, como sempre, a enunciades e eu a repito resumida. Non? Non? Deixamos entón aquí a xornada. Desde streaming tampouco. Moi ben. Pois moitas gracias a todo o mundo. Moi ben, gracias. Gracias a todos por vir, aos que estades aquí presentes e aos que estades en remoto. Espero que, a partir de agora o traballo que estamos facendo, pois teña un desenvolvemento no territorio e que se vayan animando as empresas, os produtores a entrar en estes dous selos de calidade, tanto o que é a ISP Pan Galego como o que é a artesanía alimentaria. Gracias a todos.